Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno de data 29 de abril de 2025. Señor secretario, ten a palabra. Boa noite a todos e a todas. O primeiro punto de orde do día é a aprobación, se procede, dos borradores das actas das sesións anteriores. Punto seguinte. Dar conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. E o punto terceiro, a moción do concelleiro non adscrito relativa a... Disculpe, sí. Antes de comezar as mocións propiamente ditas, quería facer unha pequena intervención dada a situación de excepcionalidade que vivimos onte en todo o país, tamén en Betanzos, e dar conta un pouco das incidencias que ocurriron en Betanzos para que a corporación teña coñecemento e tamén os veciños e veciñas de Betanzos, moi brevemente. Como saben, en torno ás 12:30 da mañá en toda a España peninsular e, por tanto, tamén en Galicia e en Betanzos tivo lugar ese apagón eléctrico e a partir de aí, pouco despois do mediodía, ademais, perdimos calquera opción de comunicación incluso. A pesares diso, da incertidume e do descoñecemento do que estaba a suceder e do que duraría tamén, pois quero agradecer a coordinación dos corpos e forzas de seguridade, dos servizos de emerxencias, Cruz Vermella, servizos sociais municipais, que fixeron posible, como vou a decir, pois que no noso municipio, pois que nós teñamos coñecemento, houbo un pequeno número de incidencias e ningunha de gravidade, por así decir. Estou a falar de, pois houbo un problema na saída do porto porque o paso a nivel quedou coa barreira baixada e había vehículos que non podían sair. Houbo locais comerciais que solicitaron axuda porque non podían cerrar as súas verxas ou portas, pero que se solventaron. A maioría dos comercios xa pecharon pola tarde no noso municipio. Houbo unha incidencia nun garaxe por mor dunhas bombas de achique que funcionan con electricidade, que provocou que houbera un episodio de fume e houbo que acordonar o garaxe, pero tampouco pasou a máis. No tema da recollida do lixo, quero decir que sobre o mediodía as indicacións que se diron dende o consorcio foi, dada a incertidume que había co tema do combustible, de se podería habería suministro ou non, pois que se priorizaran aqueles lugares esenciais como centros de maiores, colexios, hospitais, centros de saúde. Pero xa de madrugada, coa volta do suministro, aínda que non ocorreu en todo o territorio consorcio ao mesmo tempo, pois o servizo transcurriu con normalidade, aínda que con retraso. Non ás horas normais, senón un pouco máis tarde, pero sí puido desenvolverse con normalidade. Como saben, dende a Xunta de Galicia decidiuse que hoxe, por os problemas que podería ter o transporte escolar tamén, fundamentalmente, non fose día lectivo, anda que si os centros permanecesen abertos. No noso municipio, no CEIP Vales Villamarín, de feito, acudiron 4 nenos e nenas, 2 de primaria e 2 de infantil, que ao ver que non había máis alumnado marcharon para a casa. Na escola infantil municipal ocurriu algo distinto. Si a primeira hora acudiron familias, fixemos unha consulta á Xunta de Galicia e dixéronnos que a decisión era do Concello. Entón decidimos facilitar esa conciliación e a escola infantil abriu. En realidade só acudiron 11 nenos e nenas,
pero bueno, si se lles deu servizo, incluso algún marchou antes da hora habitual, pero diuse o servizo, outros non tiveron que quedar toda a xornada. No servicio de atención temperá ocurriu algo parecido, a decisión trasladouse nos que era do Concello e decidimos que funcionara con normalidade, e así foi. Penso que non no complexo deportivo do Carregal onte pola tarde pechou as súas instalacións, pero hoxe abriu con normalidade, non houbo ningunha incidencia. É verdade que a temperatura da auga descendeu un chisco, moi pouco, e que as noticias que temos é que ao longo da tarde xa recuperaría a normalidade. Outra incidencia, tivemos só problema coa auga nunha zona do noso municipio polos bombeos. A empresa concesionaria conseguiu xeneradores, pero non foi posible ter o abastecemento na zona de Talai e Loureiros, que se recuperou hoxe a primeira hora da mañá. E ata aí. Entón, creo que a miña obriga, ademais, creo que podo facelo en nome da corporación, agradecer a todos os servizos, repito, de emerxencia, forzas e corpos de seguridade, Protección Civil, Cruz Vermella, que se puxo enseguida a nosa disposición, e os servizos sociais municipais, a súa coordinación, a súa implicación, a súa resolución para dar resposta aos veciños e veciñas. Tamén aqueles que con problemas de mobilidade houbo que facer posible a súa chegada a domicilios, que foi algún, non o dixera, e agradecer tamén a actitude e o comportamento dos betanceiros e betanceiras que, a pesar da preocupación e da incertidume, pois tiveron un comportamento exemplar, extraordinario, e entre todas e todos pois fixemos posible isto, que, como digo, non houbese demasiadas incidencias e ningunha pois de gravidade. Afortunadamente, que non estábamos libres de que puidese pasar como si ocurriu noutros lugares, e non por falta de implicación da xente, evidentemente. Entón, quería dar conta de todas estas cousas, creo que a corporación debe sabelo, e tamén os veciños que nos estén escoitando. Nada máis, xa remato, comezamos o pleno coas mocións propiamente ditas, quero darlle a benvida á voceira do BNG, que despois dun período no que non puido asistir, pois hoxe se incorpora a estas sesións plenarias. Entón, continuamos xa con normalidade. Señor secretario, ten a palabra. O punto terceiro é a moción do concelleiro non adscrito relativa a apoiar o comercio local do casco histórico. Voceiro concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa, boas noites a todos. O casco histórico de Betanzos é un dos principais valores patrimoniais e culturais da nosa cidade. Ao longo do tempo foi, ademais, un eixo fundamental da vida social e económica do municipio. Con todo, como ocorre en moitas cidades con centros históricos, a actividade comercial foi experimentando unha progresiva perda de dinamismo, co peche de numerosos establecementos e a proliferación de baixos comerciais baleiros. Actualmente estánse a levar a cabo diversas actuacións, como a renovación do mobiliario urbano, a creación de 2 novos parques e a rehabilitación do mercado municipal. Estas accións deben supoñer unha oportunidade única para revitalizar o tecido comercial do centro histórico e facilitar a implantación de novos negocios nunha contorna renovada, máis atractiva e accesible para veciños e visitantes. Neste contexto, resulta fundamental que o Concello adopte medidas activas de apoio ao comercio local, tanto incentivando a apertura de novos negocios como favorecendo a recuperación dos locais actualmente desocupados. Así mesmo, é importante fomentar a participación do sector en iniciativas que reforcen a súa visibilidade e atractivo, especialmente para a campaña de verán. É fundamental que o Concello de Betanzos dé un paso firme no apoio ao comercio de proximidade, clave para un centro histórico vivo, sostible e atractivo, que combine a conservación do patrimonio coa dinamización económica. É por isto que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, deseñar unha liña de axudas específicas para novos emprendedores que desexen instalar a súa actividade en locais do centro histórico, incluindo axuda á reforma de locais, bonificación fiscais e asesoramento técnico e xurídico.
Segundo, poñer en marcha un programa de intermediación entre propietarios de baixos comerciais baleiros e emprendedores, co obxectivo de facilitar o alugueiro, a cesión temporal ou a venda destes espazos para novos usos comerciais, culturais ou sociais. Terceiro, lanzar unha convocatoria de axudas á mellora e modernización dos escaparates e fachadas de locais comerciais existentes, co fin de mellorar a imaxe do centro histórico como espazo comercial atractivo e coidado. Cuarto, organizar un concurso de decoración de escaparates durante os meses de verán, premiando a creatividade, orixinalidade e a implicación coa contorna. Esta actividade pode formar parte dunha campaña de dinamización comercial que inclúa actividades culturais, actuacións na rúa, mercados temáticos ou visitas guiadas. Quinto, coordinar os comerciantes e hostelería do municipio a planificación e execución destas medidas, fomentando a colaboración público-privada na dinamización do centro histórico. E sexto, impulsar campañas de promoción do comercio local con especial atención ao papel do mercado municipal, unha vez finalicen as obras de rehabilitación, promovendo este espazo como motor de atracción para novos negocios e visitantes. Nesta primeira intervención nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas, boa noite a todas. Ben, nos, como non tería sentido, imos votar a favor, basicamente, porque nesa moción recóllense todos os puntos que o BNG trouxo infinidade de veces a este pleno. A última vez en novembro do ano pasado, é dicir, din vostedes de diseñar unha línea de axudas específicas para novos emprendedores. Nós, de maneira recorrente, cando traemos esta moción de axuda ao comercio, insistimos en eso, no apoio que necesitan os comerciantes do noso pobo para volver a recuperar a cabeceira comarcal que fomos en algún momento. Poñer en marcha un programa de intermediación entre os propietarios e os baixos comerciais baleiros. Nós chamamos a eso un banco de locais comerciais e tamén a trouxemos en infinidade de veces a corporación municipal, a este pleno. Lanzar unha convocatoria de axudas, mellorar a imaxe do casco histórico, algo que tamén repetimos en numerosas ocasións e insisto, nesa moción que trouxemos un montón de veces dende o BNG. Organizar un curso de decoración, eso fixérono a Asociación de Amigos do Casco Histórico, é unha medida moi boa e debería de manterse. Coordinar os comerciantes e a hostelería do casco, non só do casco, debería de ser os comerciantes de todo o pobo, é dicir, esta campaña debería de axudar a todos os comerciantes e a todas as asociacións que así residen no noso pobo. Isto é unha moción, volvo a insistir, que levamos continuamente, que traemos continuamente dende o BNG, así que agrádanos polo menos que o compañeiro do partido non adscrito se achegue tanto o BNG, xa que no debate de defensa do municipio tamén dixo a noso lema de Betanzos merece máis, vese que se vai achegando máis á izquierda do que parecía. De momento nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos. Bueno, estamos de acordo co espírito desta moción porque é evidente que o noso casco histórico está perdendo actividade comercial e vitalidade. É certo que se están facendo varias actuacións nel, pero, bueno, o máis importante que teria que facer o grupo de goberno sería falar precisamente cos comerciantes, empresarios e con todos os veciños que aquí vivimos, porque hai que escoitar realmente o que pensan sobre as cousas que se están a facer, é o que realmente se necesita. Porque se seguimos así, o casco histórico vai en picado e isto non pode ser. Esperemos que de verdade teñan un bo plan para el, que funcione, pero de momento non está a facer. En canto aos puntos que se traen nesta moción, o primeiro punto xa foi unha proposta que este grupo trouxe a pleno, polo tanto, claro que imos estar de acordo con el. En canto ao segundo punto, creo recordar que dende o Concello xa se intentou facer algo parecido que o que aquí trasladan, pero temos que recordar que cada quen co seu baixo fai o que considere e ainda así estamos de acordo con el, o que dicía a concelleira do Bloque, que é un banco de baixos que non esteñan en uso. E despois tamén cabe recordar que o Concello está atravesando unha situación económica crítica
Por eso, antes de comprometer novos gastos, gustaríanos saber como financiarían vostedes estas novas líneas de axuda. En definitiva, estamos de acordo co espírito desta moción, imos votala a favor, pero gustaríanos que nos desenvolvesen un pouco isto último que acabo de decir, que era como financiarían vostedes as líneas de axuda que aquí propoñen. Nesta última intervención, primeira intervención, máis nada. Moitas grazas. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas gracias, boas noites a todos. A ver, o contexto actual é certo que require dunha dinamización do comercio local, partindo non só dos modelos tradicionais de dinamización de ventas, senón ampliando as novas circunstancias como o consumo responsable ou o perfil do novo consumidor. As entidades locais debemos intervir mediante actuacións de dinamización, impulso e apoio. Dinamización en base a un comercio local sostible, responsable, digitalizado e innovador. Concellos, comunidade autónoma, Cámara de Comercio, Asociación de Comerciantes, emprendedores e propietarios de locais, debemos traballar xuntos para manter e facer medrar a actividade económica local. Até do agora, a dinamización comercial baseábase exclusivamente en accións que buscaban xerar tráfico cara ás tendas e incentivar o consumo. Esta parte segue sendo fundamental, mais creemos que para optimizar estas iniciativas hai que incorporar accións con novos criterios e novas tendencias que consigan tamén a fidelización dos clientes. Creemos que unha visión dun centro comercial e máis no casco histórico debe de ser máis aberta como centro de comercio, de cultura e social na vida betanceira. No Concello debemos ter presente que para que un proxecto de dinamización comercial sexa exitoso nun mercado cada vez máis competitivo é imprescindible que o proxecto sexa innovador e creativo, porque o comercio non deixa de evolucionar cada vez máis rápido e os consumidores non deixan de cambiar. Se queremos un comercio acorde coa situación actual, hai que actuar xa. Estamos a tempo. A administración local unida aos propios comerciantes. E para iso é fundamental reconducir a situación e presentar un novo proxecto de dinamización e de xestión dos establecementos. Creemos que para cambiar algo, o primeiro que hai que facer é detectar o que non se está facendo correctamente na situación actual do mercado. Somos conscientes de que o comercio local xoga un papel moi importante na vida dos consumidores locais, nos povos e nas cidades. Nas últimas décadas, o comercio online causou moito dano na economía local. Os consumidores involucrámonos case sen darnos conta nunha era onde premiábamos a rapidez, o barato ou o consumo masivo sen importar o que se estaba a mercar ou as repercusións para a economía local. Afortunadamente, creemos que esta maneira de actuar está cambiando. Cada vez aparece con máis forza un perfil de consumidor máis exixente, consciente e preocupado. O cliente premia a calidade e a procedencia do produto, máis aló do precio ou da facilidade de darlle simplemente a un clic. É evidente que para que un pobo ou cidade se convirta nun lugar de referencia necesita ofrecer unha serie de servicios ou zonas para que a xente transite nas rúas comerciais, con espacios de esparcemento ou rúas orientadas á circulación peonil. Os comercios crean vida, a xente sae á rúa, mercar, pasea, fala e desfruta do aire libre. A moción que se presenta, en que dende logo entendemos en sentido positivo, céntrase especificamente no casco histórico. O entorno é inmellorable, como ben se di. Dende o Goberno municipal apostamos por el, polo noso casco, e como é ben sabido por todos, fixo unha importantísima aposta neste sentido. Nunca en Betanzos se apostou tan forte polo noso casco histórico e a súa rehabilitación. Mercado municipal, mercado sostible ou próximamente o plan de sostenibilidade turística. Non vou desgranar un por un os proxectos, pero todos se camiñan no mesmo senso. Creemos que o mercado municipal será o motor dinamizador do casco. Aínda que xa se desenvolven a gran maioría das actividades culturais neste entorno, apostamos por aumentalas e crear espacios para estes fins. De todas maneiras, o Concello pode facer, incentivar, iluminar, arranxar rúas, mantelas en bo estado de limpieza, crear zonas verdes, mellorar o mobiliario, etc. Mais necesítanse máis axentes. Teño que facer neste punto unha reflexión consultando unha das plataformas de venda e alquiler de locais comerciais e que aglutina moitas das inmobiliarias, non deixan de sorprender os poucos locais comerciais dispoñibles no casco histórico. Digo disponibles no senso de estar abertos a venda ou arrendamento, porque vacíos están máis os desexados. Comprometimos en outra intervención a creación dun banco de locais comerciais para venda ou aluguer. É certo que por motivos que non veñen ao caso,
Estáse a demorar máis do desexable, pero poñerase en marcha e veremos os resultados. Poñer en contacto propietarios con posibles vendedores ou arrendadores é sinxelo. O gallá esta fose a solución. Asumir os custos de varios locais con importantes deficiencias estruturais é máis difícil. En Betanzos existen xa actualmente varias bonificacións a emprendedores. A taxa de apertura de establecementos até 200 metros cuadrados está bonificada no 90%. Isto exclúe case únicamente a grandes superficies comerciais ou algún outro lugar grande, tipo unha discoteca. Os demais están bonificados. Se o caso fose unha transmisión dun negocio, con licencia vixente, a bonificación é tamén do 90%. Neste caso, o novo emprendedor pagaría 10,58 euros. Tamén as reformas, en este caso, falo especificamente do casco histórico, aqueles establecementos dentro da área do Pepoch teñen bonificado o ICIO noutro 90%. En outras palabras, pagaríase un 2,8 do orzamento da obra sen nivel. Se falamos de negocios de hostelería, as terrazas do casco histórico teñen unha bonificación na taxa anual dun 30%, exceptuando unhas poucas rúas máis achegadas ao centro. Xa por último, o IAE, para os que inicien unha nova actividade empresarial, está bonificada nun 50% durante os 5 primeiros anos no caso do noso concello. A implantación de novos establecementos no casco ten moitos atractivos, xa non só en canto o que acabo de falar, senón nun entorno inigualable. Que podería haber máis axudas? Certo, é o gallá, pero tampouco podemos caer na utopía. Este é o motivo de que non se monte máis negocios nesta zona? E isto deixo como unha pregunta. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a postura dos grupos. É verdade, respondendo ya a voceira do BNG, que algunhas desas propostas, pois, nesa liña, pois, viñeron a este salón de pleno, pero se vostedes as tuveron que traer varias veces e volven é porque moitas delas, ou a maioría, non se están a implementar. Si é verdade que nós tamén sempre apoiamos esa moción que vostedes trouxeron. Non teña medo que neste pleno, sabe o ben, se van a evidenciar que tamén temos algunhas diferencias, non? Así que estén vostedes tranquilos. Ben, preguntábame a voceira do Partido Popular, neste caso, como dotaríamos nós orzamentariamente? Bueno, partindo dunhos orzamentos, que é o principal que debe ter un concello, non? Partindo dunhos orzamentos, habería que contar con estas líneas de axudas. É evidente que, digo, neses orzamentos, non é evidente que na situación do concello, pois, estaríamos obrigados a establecer certas prioridades á hora de presupostar os gastos que queiramos acometer, mas nós entendemos que o apoio ao comercio local e aos emprendedores pois debe de ser unha desas prioridades. Fai a voceira do grupo de goberno un análise das tendencias de consumo que me parece bastante interesante. Evidentemente, pois, na actualidade as tendencias de consumo é moi difícil de detectar e máis nun entorno como o casco histórico de Betanzos, mas no que sí coincidimos é que o casco histórico de Betanzos é un lugar privilexiado e que entre todos temos que apoiar e fomentar pois que eses comerciantes que se queran establecer aquí teñan a oportunidade de ter eses baixos, que os propietarios pois haberá que buscar a forma de incentivar tamén que poñan a disposición os seus locais. En principio, pois, nada máis. Penso que, no fondo, estamos todos de acordo. Bueno, entendo que é positivo que saia daqui unha unanimidade para apoiar o comerciante e máis os negocios locais. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Teña cuidado, señor Villarreal, porque empezamos con unha moción de censura para votar o equipo de goberno fora e agora non fai máis que ler as nosas mocións repetidas ao pleno. Volvo a dicir, teña cuidado que está cerca de máis tarde izquierda. Moito. Agradecemos a explicación da voceira do goberno. Comentaba un proxecto de dinamización. Entendemos que están traballando neso, que teñen unha proposta, polo menos ese proxecto de dinamización. Hicimos no que xa dixemos máis veces no centro comercial aberto, esa posibilidade
principal función é que é debido ao noso casco. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Máis nada nesta intervención. Voceira do Grupo de Goberno. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois coincido co voceiro do Grupo non adscritos en que creo que bo que exista unha unanimidade en este senso, no de dinamizar o casco histórico. Canto a pregunta que nos facía a voceira do BNG no plan de dinamización, que dixen os nomes, pero non as detallei, un dos proxectos de dinamización do casco histórico está incluído dentro dunhas subvencións de fondos europeos que non eran só cuestións materiais, eran tamén cuestións como formación para o comercio, que aínda que se centraba no casco histórico, solicitamos podelo ampliálo e así non lo autorizaron para todo o comercio de Betanzos. O sea, donde tiñan actividades desde marketing, merchandising, redes sociais, bueno, incluiu varias e puidos anotar todo aquel que quixo. Vale. Volvendo outra vez ao que falaba antes, en que creo que debemos de actuar varios actores, falando outra vez desa plataforma que falei antes, e que me chamou tanto a atención que teño que non podo deixar de mencionalo aquí. Só vin, ao menos o venres da semana pasada, 4 locais que aparecían en venta no entorno do casco histórico, e cunhos precios que iban desde os 75 hasta os 400.000 euros, con importantes necesidades de arranxe. En alquileres, a oferta no casco centrábase sobre todo en Rúa Ferradores, onde máis locais aparecían, con precios todos a partir de 500 euros e chegando aos 2.000. Hai que reflexionar isto. É que nos necesitamos todos. Propietarios, administracións, axudas, pero o entorno é mellorable, pero mellor tamén os precios están un pouco sobredimensionados. Eu fai uns días paseaba pola Rúa Travesa e me chamaba a atención os poucos letreiros que hai de se venda ou se aluga. E hai moitos locais vacíos. Entón, eu insisto, creo que todos queremos o mesmo, pero temos que actuar todos. Nada máis. Moitas grazas. Coincido no fondo de todo o que se dixo aquí, que o comercio é un sector fundamental no noso municipio, ninguén o dubida. Creo que a corporación en diferentes momentos, non só hoxe, senón moitas outras veces, xa manifestou o apoio unánime a este sector e a que o Concello debe poñer moito da súa parte para fomentar o comercio local. Creo, sinceramente, que dende o Concello facemos moito, todo é mellorable, evidentemente, para fomentar o comercio e a hostalaría local, que ninguén dubide que falamos con moita xente do casco, do comercio do casco ou da hostalaría do casco e do que non é casco tamén, sobre as súas ideas, opinións, suxerencias, queixas, que ninguén o dubide. Chamo a esa reflexión que decía a voceira do Grupo de Goberno. Eu, no debate sobre o estado do municipio que citou a voceira do BNG, viña a facer unha reflexión parecida. Todos os axentes que temos que ver co casco, administracións públicas, pero tamén propietarios tanto de vivendas como de baixos comerciais, neste caso, pois debería
co que non estou de acordo e coa visión catastrofista do casco que mencionou a voceira do Partido Popular, que en nada comparto e que en nada beneficia nin ao casco nin a Betanzos. Pero bueno, celebro a unanimidade da moción. Entón, señor secretario, enténdese que esta moción queda aprobada por unanimidade e pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto cuarto, moción do BNG sobre a mellora e conservación da masa arbórea do Concello. Voceira nacionalista, ten a palabra. Segundo a Organización Mundial das Nacións Unidas, as árbores urbanas proporcionan múltiples beneficios para as cidades e os seus habitantes, polo que é indispensable coidalas e protexelas. Poden resumirse en 7 as grandes achegas que os espacios públicos con árbores aportan ás persoas que habitan nestes entornos, a comenzar polo aumento da biodiversidade urbana, proporcionando plantas e animais con hábitat, alimentos e protección favoráveis. Do mesmo xeito, calcúlase que unha árbore madura pode absorber ata 150 kilos de gases contaminantes por ano. Como resultado, as árbores xogan un papel importante na mitigación do cambio climático. Nas cidades con altos niveis de contaminación, as árbores poden mellorar a calidade do aire, facendo que as cidades sexan lugares máis saudáveis para vivir. Ademais, as árbores grandes son excelentes filtros para contaminantes urbanos de partículas finas como o pó, e de suciedade, fume ou aire atrapándoos nas follas e na cortiza. A localización estratégica das árbores nas cidades pode axudar a refriar o aire entre 2 e 8 grados. Por exemplo, a localización correcta das árbores ao rededor dos edificios pode reducir a necesidade de aire acondicionado nun 30% e reducir as facturas de calefacción no inverno entre un 20 e un 50%. As investigacións amosan que vivir preto de espacios verdes urbanos e de ter acceso a eles pode mellorar a saúde física e mental, por exemplo, o diminuir a presión arterial alta e o estrés. Isto, a súa vez, contribúe ao benestar das comunidades urbanas. As árbores maduras regulan o fluxo de auga e desempeñan un papel clave na prevención de inundacións ao reducir o risco de desastres naturais. Unha árbore de folla perenne madura, por exemplo, pode interceptar máis de 15.000 litros de auga por ano. Por estes motivos, estímase que a planificación de paisaxes urbanas con árbores pode aumentar o valor dunha propiedade de ata un 20% e atraer o turismo e os negocios. En consecuencia, unha cidade con unha infraestructura verde ben planificada e ben administrada vólvese máis sustentable, mellora a calidade de vida, adáptase mellor ao cambio climático, reduce o risco de desastre e conserva os ecosistemas. Neste sentido, a Organización Mundial da Saúde estima que fai falta canto menos un árbore por cada 3 habitantes para ter un aire de calidade nas cidades e canto menos entre 10 e 15 metros cadrados de zona verde por habitante. Porén, Betanzos atópase lonxe destas ratios. A carencia de zonas verdes que padece o municipio arrástrase dende hai varias décadas e pretende resolverse no plan xeral cunha serie de parques en predios escarpados que dende o BNG vemos difícil que cumplan función algunha para a veciñanza, alén de mellorar estatísticamente este ratio. A falta de arboledo nos espazos urbanos xa ten motivado recorrentes iniciativas deste grupo, solicitando a conservación de pés singulares, posta en valor de exemplares e grupos enlleiros, reposición de árbores mortas, realización de podas respectuosas ou incremento do número dos exemplares nas rúas e prazas susceptibles de plantación. Abogamos por realizar unha elección adecuada de variedades, evitando as árbores de grande crecemento ou de floración perxudicial para as persoas alérxicas, especies autóctonas ou variedades que non precisen a instalación dun regadío ou de tratamentos adicionais por non adaptar as condicións das rúas e do clima de Betanzos. O Goberno local ten estimado no seu concurso para a privatización do servicio de xardinería que, excluindo o pasatempo, no municipio hai 1.850 árbores, que dá menos de 7 árbores por betanceira. A OMS, dobrando as ratios da OMS, que son 400 xardineiras no espacio público da cidade, que no BNG entendemos que debe de ser a última opción, cando non hai posibilidade de ter xardíns, mais non sustituílos.
Por outra banda, contamos con varios exemplares singulares por a súa idade, a configuración que carecen de calquera figura de protección dos mesmos. Nesta singularidade, Castelao decía, unha das últimas misivas, despediuse do betanceiro Manuel Roel sinalando que algunha vez nos volveríamos a ver no Betanzos verde, mais esta cor hoxe en día débese máis ao mobiliario urbano que ao brión e aos espacios libres da cidade. E por todo exposto con anterioridade, por o que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego traemos os seguintes acordos. Instar o goberno local a que incremente o número de árbores, se promocionen as especies autóctonas e se erradiquen as invasoras. Instar o goberno local a poñer en marcha, mediante un proceso participativo aberto á veciñanza, entidades sociais, veciñais, a redacción e execución dun plan de infraestructura verde, pondo o acento na protección da flora e do patrimonio arbóreo da cidade. Instar ao goberno local a poñer en valor os elementos singulares do arboledo urbano, promovendo a declaración como árboles enlleiras, pois, por exemplo, o magnolio centenario da Plaza do Lanzós, ou os conxuntos centenarios de plátanos da Sombra da Feira Nova, da Ploza de Alfonso VIII ou do Campo dos Caneiros. E cuarto, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias. Grazas. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Gracias, señora alcaldesa, e buenas noches a todos e a todas. Nos parece moi ben se respeten e aumenten as zonas verdes e se incremente tamén el número de árboles en beneficio del medio ambiente e, como no, de la calidad de vida de nuestros vecinos. Creemos que menos cemento e máis arboleda e que el verde Betanzos non sea máis que pintura. Nuestro voto será favorable. Nada máis. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa, e moi boa noite a todos e a todas. Ben, pois, é evidente que podemos estar de acordo prácticamente ao 100% con todo o que se expón nesta moción do Grupo Nacionalista. Creo que por todos é coñecido pois, os espazos verdes que temos no noso concello, aínda sendo un concello pois, pequeno, non? En canto a extensión, pois si é certo que todos e todas pois, votamos en falta pois, máis espazos verdes, pero tamén pois máis árbores. Non vou a repetir, lóxicamente, todo o que acaba de expoñer a voceira nacionalista, pero si é certo que é importante para mellorar a calidade de vida, para mellorar, lóxicamente, pois o medio ambiente, tamén é importante para evitar pois máis ou maior extensión de cemento, pero tamén ademais de plantar ou de poñer a disposición da cidadanía pois maior cantidade de espazos verdes, tamén é importante coidar, é dicir, unha vez que se desenvolve pois calquer tipo de infraestrutura, neste caso verde, pois tamén hai que ter en conta, non, pois o seu coidado posterior. Por iso pensamos que sería importante pois incluir, non, pois que non só se faga todo isto, que xa digo que evidentemente estamos de acordo e imos a votar de maneira favorable, senón que de alguna forma pois se contemple o coidado posterior de estas infraestructuras verde. E despois pois simplemente a nivel propositivo, non? E como complemento, no punto número 1 instan a que se incremente o número de árbores e que se promocionen as especies autóctonas, importantísimo, e tamén que se erradiquen as invasoras. Pois neste caso, algo moi importante, a erradicación das especies invasoras, e hai moitos exemplos en outras cidades, seguramente máis grandes que a nosa, pero, bueno, pode sentar un precedente, non? Pois a implantación e desenvolvemento de programas de voluntariado, pois cos centros educativos ou con mozos e mozas, que, bueno, pois, ca tutela, lóxicamente, de profesionais, pois poden desenvolver un importante traballo. Como decía, evidentemente, o noso voto vai a ser favorable. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, desde o Goberno Municipal queremos recoñecer a
galego que trae a debate pois unha cuestión importante e compartida tras o escoitado por todos os grupos que formamos parte desta corporación. A necesidade de coidar, mellorar e planificar con responsabilidade o noso patrimonio arbóreo. A realidade climática que vivimos exixe accións concretas e obviamente decididas. En este sentido, este goberno leva anos traballando en distintos ámbitos para mellorar a presenza e o estado do arborado urbano. Por tanto, tampouco partimos de cero. Un exemplo claro é o Parque de Pablo Iglesias, onde realizamos unha intervención hai 3 anos integral cun investimento de preto de 100.000 euros, onde se trataron todos os exemplares enfermos, plantáronse 28 árbores autóctonas, renováronse os chan, colocouse mobiliario novo, accesible e reciclado, e tamén púxose unha sinalización en todas as árbores con fin educativo. Por tanto, un proxecto pensado para crear un espazo útil e educativo e evidentemente inclusivo. Tamén, no casco histórico, tradicionalmente falto de zonas verdes, conseguimos dotar a cidade dun novo pulmón de verde coa creación de dous espazos verdes, unha zona de cabildos e outra na Rúa Travesa. Dous espazos que non existían até agora, onde conservamos os exemplares que estaban en bo estado, como é en cabildos, e tamén plantamos novas árbores autóctonas, que contribuirán evidentemente a mellorar esa calidade do aire que mencionan na súa moción, a temperatura e a biodiversidade no pulmón de Betanzos. Na Praza Uxío Novoneira, en pasadas semanas, interviuse retirando os exemplares en mal estado, ampliando alcorques, implantando novas especies máis acordes con noso clima, coa intención de garantir a súa saúde e permanencia. Este modelo de intervención será progresivamente estendido a outras prazas e rúas da nosa cidade. Pero, como dixemos, non todo é plantar. Queremos facer unha chamada importancia á sensibilización medioambiental, especialmente entre os máis novos. A educación ambiental é esencial para que as xeracións futuras coñezan o valor das árbores e do conxunto da flora urbana. Falamos de saúde, de benestar, de loita contra o cambio climático, pero tamén falamos de identidade local. Galicia conta cun clima especialmente favorable para a presenza de arborado urbano. Iso obríganos a planificar con inteligencia, apostando por especies que se adapten, que non requiran dun mantemento excesivo e que non prexudican a persoas con alerxias ou problemas respiratorios. Esa é a nosa folla de ruta, árbores autóctonas, ben plantadas e con cuidado profesional. E para rematar, queremos facer mención a unha parte da moción que nos parece moi relevante e que, por suposto, tamén compartimos. A posta en valor dos exemplares enlleiros da nosa cidade. Falamos do manolio centenario da Praza de Lanzós, dos plátanos da Feira Nova e da Praza Alfonso IX, e tamén dos exemplares do Campo dos Caneiros. Árbores que forman parte do noso patrimonio vivo e que merecen un recoñecemento oficial, cuidado especializado e un plan de mantemento a longo prazo. Por tanto, comprometémonos a explorar as vías necesarias para o seu recoñecemento como árbores enlleiras e tamén a procurar liñas de financiamento autonómico ou estatal que permitan garantir a súa protección e posta en valor. Estamos convencidos de que Betanzos pode e debe de avanzar cara a un modelo urbano máis verde, máis saudable e máis sostible. Esta moción ven a reforzar esa liña e celebramos que a cidade siga sumando neste camiño. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Nada, insistimos en que deberíamos de ter un novo modelo de cidade con zonas máis verdes. É verdade que o Parque Pablo Iglesias pois é un parque grande, un pulmón grande do que é Betanzos, pero consideramos que necesitamos moitos máis parques como ese, porque, pois debido ao cambio climático, os veráns estánse convertendo cada vez máis calurosos e complicados, e a veciñanza agradece un sitio de esparcemento pois á fresca, por decirlo así, e as árbores proporcionan unha vida, unha calidade de vida e de saúde considerable. Simplemente insistir en que necesitamos máis zonas verdes de grande, o sea,
non árboles pequenas, por exemplo, sino en zonas, pois, como que decía, o Parque Pablo Iglesias ou o Parque Pequeno da Galera, que permitan que a veciñanza se xunte aí e sea de esparcimento. Decía dos parques do casco, simplemente facer un inciso, terán as árboles grandes dentro dunhos anos, de momento son un espazo pequeno de sombra, pero nada máis, agradecemos as explicacións, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Todos queremos una ciudad a la altura que tiene que estar, bonita y acogedora. Yo mismo me sorprendo, ¿eh? Toda una vida dedicada al cemento y ahora quiero más verde, ¿eh? O sea, ojalá entre todos lo consigamos, ¿eh? Nada más, muchas gracias. Moitas grazas. Voceira popular. Gracias. Voceiro do Grupo de Goberno. Nada, simplemente aclararlle a voceira do BNG que bueno, falando con profesionais, todos eles din que a plantación idónea é plantar desde árbores moi pequenos. Por tanto, no casco histórico, de aquí a 20 anos xa veremos en que estado está, pero seguramente que co clima que fai en Galicia, pronto crecerán esas árbores e farán esa función de confort que se precisa en épocas de verán. Nada máis e moitas grazas. Ben, pois entendo, señor secretario, que tamén esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a moción do BNG para conmemorar o centenario da estadía de Ruth Matilda Anderson en Betanzos. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, moi boa noite a todas. Ruth Matilda Anderson foi unha coñecida fotógrafa norteamericana que naceu en Nebraska alá polo 1893 e que retratou a sociedade galega da década de 1920. En agosto de 1924 desembarcaba no Peirao de Vigo xunto co seu pai, cun encargo moi claro: retratar España para a Sociedade Española de América, unha institución fundada por Archer Milton Huntington para difundir nos Estados Unidos a arte e a cultura hispana. Anderson comezara a traballar uns anos antes como conservadora de fotografía no museo desta sociedade e pouco despois o propio Huntington encomendáralle a creación dun arquivo fotográfico que enriquecese o patrimonio desta institución. Como froito deste encargo, Anderson viaxou por Galiza, onde realizou máis de 450 imaxes que retratan a perfección a sociedade galega dos anos 20. Ruth Matilda tirou durante as súas viaxes máis de 5.200 fotografías, moitas delas aínda sen dar a coñecer que permanecen inéditas. Neste periplo, concretamente en 1926, debo desculpar o erro que aparece no corpo da moción, 1926, Anderson tamén realizou unha estadía na cidade de Betanzos, dando lugar a famosas e fermosas imaxes do noso concello. Para rememorar esta primeira ollada sobre Galiza en 2019, a exposición Unha mirada de antano, fotografías de Ruth Matilda Anderson en Galiza, percorreu diferentes municipios do noso país. Por outro lado, en 2022, o Museo de Pontevedra colleu unha exposición temporal de traxes e artesanías tradicionais inspirados na fotografía da propia Ruth Matilda. No BNG consideramos que o Concello de Betanzos debe ter en conta a proximidade deste efeméride e preparar unha serie de actividades que conmemoren esta viaxe, que virou os ollos do mundo sobre Galiza e sobre Betanzos hai 100 anos. E por todo isto, sometemos a debate e aprobación do Pleno da Corporación os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Goberno local a realizar un concurso de fotografía para conmemorar no próximo 2026 o centenario da estadía en Betanzos de Ruth Matilda Anderson. En segundo lugar, instar o Goberno local a realizar unha exposición temporal no Museo das Mariñas sobre o Betanzos de Ruth Matilda Anderson baseándose nas imaxes que ela recolleu. E, en terceiro lugar, facultar a Alcaldía e a Concellera en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Señora alcaldesa, estamos de acuerdo en instar ao Gobierno local en realizar un concurso de fotografía. Será la forma de que los betanceiros sepamos quién es Ruth Matilda Anderson, una figura desconocida para la mayoría de nuestros vecinos, pero simplemente vamos a apoyar esta iniciativa cultural como con nuestra presencia o, en este caso, con nuestro voto favorable. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, no Partido Popular sí que sabemos quen é Ruth Matilda Anderson e ademais entendemos que, bueno, pois que fixo un importante papel, pois eso, hai casi 100 anos para ensinar pois a nosa cidade, non, ao mundo, e polo tanto, evidentemente, pois esta proposta nos parece moi interesante e importante, bueno, pois conmemorala e celebrala no ano que ven, no ano 2026, e que mellor forma, pois,
a través dun concurso de fotografía, e tamén nos parece importante e interesante pois, realizar esa exposición temporal precisamente para todas aquelas persoas pois, que non teñen coñecemento sobre Ruth Matilda Anderson. Por todo o que acabo de expoñer, o noso voto perdón, vai a ser favorable, máis nada. Moitas grazas. Voceira do Grupo de Goberno. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi brevemente. Non cabe dúbida que a fotógrafa Ruth Matilda soubo retratar como ninguén a vida de Galiza, sobre todo do rural, nos anos 20. En concreto, as súas imaxes de Betanzos no ano 1926 son unha mostra invaluable non só pola súa calidade artística, senón tamén pola documentación da nosa sociedade, a sociedade de Betanzos neses anos. Os que puidemos disfrutar da exposición Unha mirada de antano, fotografías de Ruth Matilda Anderson en Galicia, que do 10 de abril ao 5 de maio de 2019 se puido visitar na sala Xesús Núñez, podemos apreciar o valor artístico e social desas fotografías e a posta de Betanzos no mundo, porque poideron coñecer o noso Betanzos xente de todo o mundo. Dentro do Departamento de Cultura non nos cansamos de dicir que, a pesar de que creemos que a programación cultural de Betanzos é ampla e variada, sempre estamos abertos a novas suxerencias dentro dos recursos do noso municipio. E iso que vemos nesta moción. É unha moción positiva, é unha moción económicamente viable e, sobre todo, acaecida. Acaecida porque é verdade que o ano que ven será o aniversario desa visita da fotógrafa Ruth Matilda á nosa cidade, porque a fotografía é un arte que quizáis se lle dé menos espazo que a outras artes no noso municipio, porque en Betanzos a nosa mocidade, impulsada polo Instituto Francisco Aguiar, realizan cada ano unha exposición de fotografía artística e social, polo que hai interese en esta materia, interese da mocidade, que creemos que é un grupo ao que debemos encamiñar o noso esforzo para facer que a vida cultural se achegue a eles, porque sigo pensando que a participación na creación de obras que se expoñen fai que máis xente visite a sala de exposicións que temos, cousa que creo unha eiva, temos que lograr que máis xente se interese por visitar as nosas exposicións, que son, de verdad, moi interesantes e de moitísima calidade as que traemos. Por todas estas razóns, e seguramente por moitas máis, parécenos unha boa idea facer un concurso de fotografía o ano que ven, co gallo de celebrar esta efeméride. E por outra banda, en canto ao punto segundo da moción, como todos sabemos, contamos agora cunha sala temporal no Museo das Mariñas que vai cambiando con distinta temática ao longo do ano e creemos que se o director do museo estima e temos material suficiente, que creemos que sí, para facer esta exposición, pois o ano que ven teremos unha exposición dedicada a Ruth Matilda e a obra que se fixo arredor de Betanzos, que la fixo arredor de Betanzos no noso museo. Nada máis. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, como é sabido, desde o BNG temos unha especial teima, manía, obsesión, quizáis, por dotar Betanzos de elementos que nos dean referencialidade, por crear elementos que nos fagan referentes dentro da nosa comarca. E unha desas cuestións é ter unha programación cultural ampla, diversa e atractiva, e como dicía a concelleira de Cultura, o que pretende esta moción, soubo ver perfectamente o seu espírito, é axudar, efectivamente, a que esa programación cultural coa que xa contamos sexa máis diversa, sexa máis rica, enriquecela. Ruth Matilda Anderson non só visitou Betanzos, obviamente, visitou outros lugares de Galiza, pero sí é certo que cando estaba visitando Galiza, pousou a súa mirada por Betanzos. Ela creu que debía parar en Betanzos, e se o creu foi porque hai 100 anos nos éramos algo importante neste país, nos éramos unha vila de referencia. E ao recuperar a súa figura 100 anos despois queremos poñer en valor a ela, por suposto, como muller pioneira na súa época, porque a verdade, poucas mulleres norteamericanas de 1926 emprenderían esta viaxe para realizar este labor, mas tamén queremos poñernos en valor a nós mesmos, resituarnos no mapa e abrirnos ao mundo como ela pretendeu hai 100 anos, posicionarnos dentro do mapa do Estado español e non só. Na moción ofrecemos dúas opcións, son pouco custosas, como ben dicía a concelleira de Cultura, creemos que dada a situación económica pois son facilmente asumibles, mas podería haber moitas outras e por suposto, nos gustaría que esta moción tamén fose enriquecida, non sei, podemos falar de obradoiros de fotografía que seguisen os pasos de Ruth Matilda ou calquera outro. Queremos agradecer o voto, obviamente, de todos os partidos que forman a corporación e para rematar, así como apuntamento, falábamos hai unhos plenos de que necesitábamos nomes de muller para o Rueiro de Betanzos.
aquí temos outra opción. Aí a deixamos. Grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Creo que si hay en Galicia una ciudad con eventos culturales, eso es Betanzos. Y nuestros vecinos así lo demuestran, porque en muchos de ellos incluso hay que cambiar de sala, por la gran existencia. A este evento nosotros vamos a llamarle simplemente Matilde, por ser un nombre más conocido para todos. Y espero que, aunque no se llene, asistan todos nuestros vecinos. Muchas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Nada máis, gracias. Voceira do Grupo de Goberno. Consideramos esta moción unha moción totalmente positiva, enriquecedora da nosa actividade cultural. A cultura non só ten que ser para moita xente, ten que ser para todos os intereses que se fomenten culturais en Betanzos, para todas as idades, para todos. Non é que dé igual que vayan 10 persoas en vez de 100, sempre é mellor ter 100 en vez de 10, pero eso non pode ser un muro para non facer actividade cultural nesa materia. É verdade que a fotografía é unha materia que está, non digo que olvidada, pero sí que é verdade que se fan menos exposicións de fotografía que de pintura, e sí que é verdade que hai un interés en Betanzos pola fotografía, e moitísimos fotógrafos en Betanzos, fotógrafos que fan moi boas fotografías, non son mocidades, non tamén xente adulta. Na Semana Santa vense fotografías de veciños e veciñas de Betanzos maravillosas. En calquera rede social podemos ver fotografías dos nosos veciños, así que penso que é unha boa proposta e será atendida dentro do Departamento de Cultura do noso Concello. Moi ben, pois, señor secretario, entendo que tamén esta moción se aproba por unanimidade e pasamos ao punto seguinte. Vale. O punto seguinte é a moción do BNG para amosar o rexeitamento do proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Voceiro nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa noite a todos e a todas. O proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa no concello de Palas de Rei, impulsada pola Xunta do Partido Popular e a empresa portuguesa Altri, acendeu todas as alarmas da sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera Galiza para se instalar como segunda opción, unha vez que non lle era posíbel facelo en Portugal. Nun primeiro momento, presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción circular de fibras textiles. Mais pouco despois, púidose comprobar que o propósito real era a fabricación de pasta celulosa soluble, máis do 70% da produción, destinada en grande parte a exportación. Este proxecto industrial tería consecuencias devastadoras para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca da Ulloa, senón tamén en toda a Ría de Arousa e nas localidades que se abastecen do río Ulla. A extensión da factoría, que ocuparía 366 hectáreas e que prevé a ocupación de case 1,5 millón de metros cadrados, incluindo unha cheminea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparável. A nova factoría requeriría inxentes cantidades de auga do río Ulla e provocaría vertidos de augas residuais altamente contaminantes, o que afectaría á calidade das augas e a biodiversidade tanto do Ulla como da Ría de Arousa. A actividade económica e o emprego da zona tamén sufrirían un impacto negativo, que non se compensaría para nada coas promesas e cantos de serea da Xunta de Galiza sobre a posibilidade de creación de emprego desta empresa pasteira. O mesmo acontecería coa economía e os sectores produtivos de toda a Ría de Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de auga contaminada tería unha afección clarísima na calidade da auga, das augas
dunha ría que se está vivindo neste momento unha crise productiva sin precedentes. O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da Rede Natura 2000 e alberga hábitats e espacios en perigo de extinción. As emisións contaminantes representarán un risco para a saúde pública, a calidade dos solos e o uso residencial na área circundante. Ademais, o proxecto amenaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón da Galiza agravaría gravemente o problema que xa sofren os montes galegos, condicionando inda máis a política forestal e aforando na expansión desmesurada do eucalipto, cando o que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do Partido Popular de Man de Ence en Ría de Pontevedra. A Xunta de Galiza do PP ven de outorgarlle a este proxecto a autorización de impacto ambiental, causando así unha traición a Galiza sen precedentes, poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os dunha empresa portuguesa, da que, ademais, é socia a exconselleira de Medio Ambiente Beatriz Mato. A pesar disto, o proxecto de Altri ainda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoro de Porto de Mouros, entre outros. E agora, cando máis compre que o conxunto da sociedade galega se mobilice e rexeite e reitere o seu rexeitamento rotundo a un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegos e galegas. E por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, expresar a oposición da Corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación fomentada a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas a megafactoría, así como a para o río Ulla e a Ría de Arousa. Segundo, condenar a actuación da Xunta de Galiza neste proceso por atender os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. Solicitar ao Goberno do Estado que non traizone a Galiza, outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. Cuarto, instar ao Goberno Municipal a promover e facilitar cos medios ao seu alcance a asistencia da veciñanza ás convocatorias e mobilizacións sociais contra este proxecto. Quinto, dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado. Sexto, facultar á Alcaldía e á Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, aquí temos o BNG de verdade, non? O BNG sen careta, a ese que se agocha cando veñen as campañas electorais. Pero, bueno, este é o BNG de pro, este é o BNG do non. Non a Altri, non ás minas, non ás enerxías renovables, non á industria, non ao traballo, non á P9 no seu momento, non á liberdade lingüística, non a Xocobeo e, dende logo, non ao futuro e non a Galicia. Eses son vostedes. O seu traballo non é máis que a propaganda, confundir, manipular e facerlle querer a xente o que non é. Para vostedes todo é unha calamidade e todo é unha catástrofe. Unha vez máis, volven a demostrar isto, sempre que veñen este tipo de mocións, yo digo neste salón de plenos, que vostedes están máis que ninguén alonxados da realidade
de Galicia. Eu non vou a perder o tempo con este tema, simplemente lles animo a que visiten os concellos da Ría de Arousa, que continúen por Catoira, que cheguen a Pontecesures, que cheguen a Padrón, que continúen río arriba ata Porto de Mouros e que cheguen a Palas do Rei, e falen cos veciños. Falen cos veciños para darse conta de que o que vostedes están a contar hoxe aquí non ten nada que ver coa opinión das xentes deses lugares, porque vostedes veñen aquí a contar a súa verdade, que non é outra que a gran mentira que lle intentan vender a todos os galegos. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, corría o ano 2022 e o BNG presentaba no Parlamento de Galicia, bueno, o BNG e tamén o PSDG, sendas iniciativas no 2022 e tamén no 2023, e nesas iniciativas xa falaban dunha planta para a elaboración de pasta soluble de papel. Ademais, é moi sinxelo, é dicir, porque todo isto se fixo público dende o primeiro momento e, polo tanto, é tan sinxelo como ir á hemeroteca para comprobar que as características son as mesmas e que sempre se trasladaron con total transparencia. O único que mudou foi o seu posicionamento. Miren, nin será necesaria a plantación de máis eucalipto. Galicia xa ten suficiente superficie de eucalipto para atender as industrias que, como esta, si é que sale adiante, pois queren pechar o ciclo transformador na comunidade autónoma, na nosa comunidade autónoma, sen necesidade de plantar nada máis. Despois, traendo ao noso terreo, porque isto quedanos un pouco lonxe, estamos en Betanzos, na comarca de Betanzos, unha comarca puramente forestal. Hai moitas persoas e moitas familias que viven directamente do sector forestal e que están expectantes e contentos coa posibilidade de que este proxecto se chegue a implantar en Galicia, porque suporá, pois, lóxicamente, a creación de maior riqueza para o sector forestal. Vostedes nos acusan de ser comerciais de Altri, nós non somos comerciais de Altri, en absoluto. Nós o que somos é comerciais de Galicia, dunha Galicia que prospere, que cree riqueza, e volvo a traer ao noso terreo, porque si é importante o sector forestal na nosa comarca, e senón non teñen máis que falar que a cantidade de industrias que hai relacionadas con ese sector, co sector da madeira. Din tamén que vai a supoñer unha agresión para o camiño de Santiago cando o punto máis próximo está a 3 kilómetros. E temos un exemplo nunha cidade que é Santiago de Compostela, que é patrimonio da humanidade, e que a 1 kilómetro do camiño inglés, cando entra en Santiago de Compostela, está Finsa, que é unha industria que ata onde nós sabemos, pois, é unha industria madereira. Din que por que non se instala en Portugal, pero que eso, é dicir, a ver, que como se lle decimos, non sei, pois a Alcoa que non ten que estar en Cervo e que teria que quedar nos Estados Unidos, ou que, por exemplo, pois Estelantis non pode estar en Vigo e ten que quedar en Francia, quero dicir, que Altri xa existe en Portugal, é unha multinacional e, polo tanto, as multinacionais pois implántanse en diferentes sitios. Pero, bueno, xa o dixo o voceiro non adscrito. Din non a Altri, pero xa dixeron non a Alcoa, non a AP9, unha navallada Galicia, non a Sogama, non a Finsa, non ao Xacobeo, non ao turismo, non aos eólicos, non ao Inditex, pero despois chega a campaña electoral e a voceira do seu partido pois visita Inditex e pon polas nubes como unha empresa exemplar. Por favor, eu creo que hai que ter un pouco de, non sei, de coherencia. E non vou a entrar máis nesto porque xa se debateu en suficientes organismos e nós aquí pouco imos a amañar. Eu o que digo, volvendo ao noso terreo, é que teñan en conta a importancia que ten o sector forestal para esta comarca. Temos falado moitísimas veces neste salón de plenos
da importancia que tería a recuperación de Betanzos como cabeceira comarcal, que esta é unha comarca potentísima na que todos e todas estemos de acordo. Pois pensen tamén na riqueza que crea ese sector aquí. E, por suposto, estamos a falar sen saber todavía se isto se vai a levar a cabo algún día, porque o único que se fixo polo de agora foi a declaración de impacto ambiental e que conta con todos os informes técnicos favorables, con máis de 30 organismos afectados. Non creo que todos os organismos afectados e todos os funcionarios que asinaron esos informes sexan comerciais de Altri do que nos acusan aos do Partido Popular. Polo tanto, nós non imos a decir Altri non, pero non imos a decir a esta moción máis que non, e o noso voto vai a ser contrario. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, voceiro socialista, ten a palabra. A moción que se presenta hoxe vai na línea, non? Nunha moción que se presentou no pleno de maio do ano pasado e na que xa manifestábamos por aquel entón que para este grupo non nos gustaba a idea do actual proxecto de Altri. E decíamos a idea do actual proxecto de Altri porque efectivamente, alá polo ano 2022, someteuse a votación do Parlamento de Galicia a declaración de estrategia para instalar na provincia de Lugo previsiblemente na Mariña Lucense unha factoría que ia xerar, e así se explicaba no Parlamento, 4.500 postos de traballo e que a súa actividade principal ia ser a produción de tecido de fibra téxtil, e a realidade que temos hoxe é que en vez de ser 4.500 postos de traballo son uns 500 que non se ia a instalar na Mariña Lucense, como se decía naquela época, sino na comarca de Ulloa, e que a súa principal actividade non ia ser a produción de fibra téxtil, sino a produción de celulosa solubre. Para nós, este proxecto non representa nin acolle o modelo de industrialización que defendemos para Galicia, e decía a voceira do Grupo Popular que estamos nunha comarca no que o sector forestal é un sector importante e, evidentemente, ese sector, o modelo de empresas e de industria que defendemos para ese sector non é instalar outra macrocelulosa na nosa terra. Creo que o pobo galego xa pagou os altos peaxes de ter unha planta de celulosa no sur da comunidade, concretamente na provincia de Pontevedra, e que temos que loitar para que esa produción forestal pois se transforme de forma final aquí en Galicia. É dicir, en vez de traballar ca óptica de facer pasta de celulosa, mandala fora de Galicia para traer transformada esa pasta en papel, pois temos que saltarnos ese escalón intermedio e tratar de promover que veñan empresas que transformen esa produción forestal no seu aspecto final, e non só falando de papel, sino na produción de mobles ou de produtos dirixidos e destinados para a construción. Polo tanto, a idea de unha nova celulosa no centro de Galicia pois non nos parece acaecida. E, evidentemente, estamos ante unha decisión técnica, pero tamén ante unha decisión política. Dende o punto de vista técnica, vemos que a legislación galega é algo máis laxa que a europea, e, falando do Parlamento, o Partido Socialista levou multitud de iniciativas para tratar de que esta legislación ambiental en Galicia pois se pareza ao que acaba de aprobar recentemente o Parlamento europeo. Si é certo que este proxecto pasou a avaliación de declaración do impacto ambiental de forma favorable, e creo que foi o récord da administración autonómica no rápido que se tramitou e no rápido que se resolveu. Esperemos que sirva como exemplo para outras iniciativas, pero tamén vemos que dende outros sectores aínda faltan, non? Por obter máis permisos, como pode ser, e como decía o Grupo Nacionalista, pois o permiso referente á captación da auga necesaria para a factoría. Dende o punto de vista político, temos que ter por relevo que este proxecto non se trata dun proxecto privado, sin financiación pública, pois somos coñecedores de que a empresa solicita 250 millóns de
euros de fondos públicos a fondo perdido e que incluso nun debate no Parlamento de Galicia o propio presidente da Xunta dixo que ele estaría disposto dende a Xunta de Galicia tamén a inxectar fondos a este proxecto. Si ben é certo que noutro debate uns meses despois pois negou non que a Xunta de Galicia participase con fondos na achega e na promoción do proxecto. Como dicíamos, o proxecto reclama 250 millóns de euros de fondos públicos e parece que non cumple non con esa maioría dos criterios dos PERTE aos que aspira. De feito, xa non acadou a axuda de 30 millóns de euros que solicitaba aos fondos por descarbonización. Ben, e se nos centramos xa nos acordos que formulan, evidentemente que nos opoñemos a instalación deste proxecto actual, así o defendimos no seu momento. As dúbidas sobre o funcionamento do proxecto son elementos centrais para a viabilidade do proxecto. Creo que o quero volver a recordar. Partíamos dun proxecto que creaba 4.500 postos de traballo, que agora son 500, pasaba de transformar 200 toneladas de fibra téxtil a producir 400 toneladas de celulosa, captando 46 millóns de litros de auga ao día, o mesmo que toda a poboación da provincia de Lugo xunta, xerando 30 millóns de litros diarios de augas residuais, xa sei que non se beben directamente, parafraseando a conselleira, pero si é certo que si aumenta a temperatura da auga, algunha repercusión vai a ter. O sea, a construción dunha chimenea de 75 metros de altura para liberar, bueno, evidentemente, pois bastantes partículas e bastantes compostos químicos. Tamén é certo que, evidentemente, se pasou unha declaración medioambiental, se estima que as instalacións pois deberían de cumprir ca legislación ambiental, pero reiteramos que somos conscientes de que non se reúnen todos os requisitos para poder acudir aos fondos PERTE, nin estamos a falar do proxecto inicial. O que sí quero facer uns incisos non no terceiro ou cuarto punto dos acordos que formulan, posto que entendemos que se debe o sea, que o Goberno Central desestimará ou non esos fondos públicos con criterios obxectivos, non podemos instar así directamente a unha administración que porque non nos guste o proxecto, pois xa non se lle den fondos públicos. Nos entendemos que non cumple con eses criterios obxectivos exixidos e se acaba de demostrar agora mesmo na tramitación desos PERTEs de descarbonización. É como si na liña de subvencións de concorrencia competitiva que se tramita no Concello de Betanzos, pois mañán un grupo da corporación presenta unha moción para decir a esta entidade non lle dar porque a programación que presentan calé, non? E no tocante á promoción e a facilitación da asistencia da veciñanza, convocatorias e mobilizacións sociais, o compromiso do Concello non pode ser outro que o de informar destas convocatorias. Calquera outra actividade, como pode ser sufragar un autobús ou o transporte para quen quera acudir, eso o Concello non ten competencias nin o vai a facer, eso é evidente, pero bueno, imos a votar de forma favorable a moción porque coincidimos en todo, pero con esas cuestións que quería tamén por de manifesto en riba da mesa. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. É tal o entusiasmo que mostra o Partido Popular por Altri que a empresa pasteira debería contratalos como comerciais. Superan mesmo a propaganda da propia empresa. Durante 3 anos, entre 2021 e 2023, a Xunta e Altri estuveron enganando a toda Galiza, dando unha información falsa sobre o que ia producir a fábrica, a cantidade da produción, os postos de traballo e un longo etcétera. Só se coñeceu toda a información en marzo de 2024, 2 semanas despois das eleccións galegas, porque o PP agochou intencionadamente o proxecto para que non lle afectara na campaña electoral. Neste momento descubrimos que era un proxecto dunha macrocelulosa que representa o franquismo industrial,
60 anos despois de impoñer Ence na ría de Pontevedra. O expolio dos recursos do país, unha agresión ao medio e un ataque sen precedentes a sectores estratégicos da nosa economía. O PP e a empresa mantiveron durante 3 anos aos galegos e as galegas, afirmaban ata 2023 que a fábrica de Altri ia supoñer 2.500 postos de traballo directos, cando se fai público o proxecto industrial estratégico en marzo de 2024, os 2.500 postos de traballo directos quedaron en 500 directos e 2.000 indirectos. E os indirectos calculados a ollo, porque únicamente se fai referencia a postos de traballo relacionados coa xestión do monte, a logística e os servizos. Basicamente, unha tomadura de pelo. O informe do Consello da Cultura Galega de setembro de 2024 fala dunha estimación máxima de 281 postos de traballo, tendo en conta os datos do Plan de Viabilidade Económico presentado por Altri. Mentiron tamén sobre o que ian producir ata marzo de 2023. Afirmaban que nesta planta se ia producir 200.000 toneladas de fibras textiles. Liocel. Agora, imos ver a realidade, que se coñece en marzo de 2024, 2 semanas despois, como xa dixen antes, das eleccións galegas, cando se fai público o proxecto e o estudio de impacto ambiental. Previsión de producir 400.000 toneladas de pasta de celulosa solúvel e 200.000 de fibras textiles. É dicir, a Xunta estivo ocultando deliberadamente que o que estaba promovendo e patrocinando era unha macrocelulosa. Estivo ocultando tamén as dimensións xigantescas do proxecto, que pretende ocupar 360 hectáreas ou 3.600.000 metros cadrados, o equivalente, para que nos fagamos unha idea, a 600 campos de fútbol, por suposto, en solo rústico, recalificando a industrial. Tamén ocultaron o elevadísimo consumo de auga e a contaminación do río Ulla, captación de 46 millóns de litros día do encordo de Porto de Mouros e verquido de 30 millóns de litros día no río Ulla, augas arriba do encoro. Vertido de augas tratadas máis contaminadas con nitratos, sulfatos e sólidos en suspensión. Según a información presentada pola propia empresa na solicitude de captación de augas. Esa é tan boa como di o PP na Xunta, preguntámonos como o resto de galegos e galegas por que non se instala en Portugal. Di o PP, como ben nos dixo a súa voceira, que é unha multinacional. A realidade é outra razón ben distinta. A razón de por que non se instala en Portugal explicouna moi claramente o CEO da empresa nunha entrevista aos medios portugueses expreso en abril de 2022. O titular deste medio de comunicación expreso dicía: Altri invirte 800 millóns na Galiza por falta de eucaliptos en Portugal. Isto, para min, xa quere decir algo. A razón é que logo dos megaincendios de Portugal do 2017, pois Portugal decretou a moratoria das plantacións de eucaliptos ata o 2030. Trátase dunha industria de enclave, é dicir, que se establece en Galiza para aproveitar os nosos recursos naturais, pero prevé pechar o ciclo productivo fora e deixar o grosso dos beneficios pois fora. Ademais, Altri vai supoñer un incremento da necesidade de produción de eucalipto, porque non é certo, como afirma o Partido Popular,
que os 6 millóns de toneladas de eucalipto que actualmente exportamos de Galiza se vayan dirixir a Altri. Non imos poñer unha aduana para impedir a exportación. Mais ben, Galiza vai seguir exportando eucalipto e vai autorizar a plantación de moitos máis eucaliptos para alimentar a macrocelulosa Altri. En definitiva, trátase dun proxecto industrial que vai causar un forte dano ambiental e que vai ter un impacto directo moi negativo en sectores económicos estratégicos da economía galega, nas empresas de produción de alimentación da comarca da Ulla, Arzúa, Odeza, nos sectores turísticos polo impacto visual e paisaxístico sobre o camiño francés, no sector pesqueiro, marisqueiro, acuícola da Ría da Arousa, no sector forestal polo prexuicio á cadea de valor do Piñeiro que move máis de 800 millóns de euros anuais, o dobre que Ence e Altri xuntas. Do que debería preocuparse o Partido Popular é de apoiar os sectores productivos galegos, non de patrocinar un proxecto que é unha amenaza directa para eles. En resume, o problema é o modelo industrial, o modelo económico do que o PP, o modelo económico do que o PP para o noso país, promover industrias que expolian os nosos recursos naturais. E como exemplos temos o modelo eólico, coa explotación do noso vento, a mina de Touro, o pino, ou as macrocelulosas como Altri, grandes empresas maioritariamente de capital estranxeiro que deixan uns mínimos postos de traballo e que, ao mesmo tempo, acaban cos sectores productivos do país, que era o que realmente nos daba de comer. Empresas que deixan aquí a contaminación e que levan os beneficios da súa produción para fora. Entonces, eu rotundamente digo Altri non. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, esta é unha moción que nos entendemos que non incumbe a este salón de plenos. Eu entendo que a vostedes pois lles manden desde Santiago, traela aquí, que lles manden ler ese argumentario que acabamos de escoitar, mas non llemos a dar máis bola. Simplemente citar o que foi ata non hai moito tempo secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, presidente da Diputación da Coruña e actual alcalde das Pontes, que dicía: nos ofrecimos Altri nas Pontes, sí, e eu volvería a facer 20 millóns de veces. E é máis, nos ofrecimos sitio para Ence nas Pontes, xa cando chegamos. Estou de acordo co señor González Formoso. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira popular. Máis nada que engadir, gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista. Nada máis que engadir, creo que na primeira explicación dixouse claramente que non nos gusta ese proxecto, que non nos gusta porque difiere totalmente do que se presentou na declaración estratégica e porque pasábamos de producir fibras textiles a producir celulosa e polo tanto entendemos que a reindustrialización de Galicia ten que ir enfocada na transformación final do produto. Estamos a falar do sector forestal, pero podemos falar do sector gandeiro ou do sector lácteo, que producimos aquí cantidades inxentes de leite que son exportadas para outros puntos do país para traelas despois transformadas en iogures ou outro tipos de produtos lácteos. Por lo tanto, a riqueza non está só na produción, sino principalmente na transformación final. Nada máis que engadir. Ben, pois, debatido o tema, agora sí que non hai unanimidade, señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois esta moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e o voto en contra dos concelleiros non adscritos e do Partido Popular. Punto seguinte. O punto seguinte é a moción do PP sobre a mellora da proposta da Comunidade Enerxética Local.
Voceira Popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o Grupo Municipal do Partido Popular, no seu compromiso coa loita contra o cambio climático e a promoción dun modelo de desenvolvemento sostible, considera fundamental avanzar cara á autosuficiencia enerxética e a reducción da dependencia de fontes fósiles. As comunidades enerxéticas locais constitúen unha ferramenta clave para acadar estes obxectivos, permitindo que a cidadanía, as empresas e as entidades locais xeren, consuman e xestionen enerxía renovable de maneira colaborativa e descentralizada. A legislación vixente en materia enerxética abre a porta á creación destas comunidades que favorecen un modelo máis xusto, participativo e eficiente da xestión da enerxía. A creación dunha comunidade enerxética local en Betanzos permitiría impulsar a sustentabilidade e contribuir aos obxectivos de descarbonización, reducir os custos enerxéticos para a veciñanza e empresas locais, xerar emprego verde no ámbito das enerxías renovables, fomentar a participación cidadá na transición enerxética e incrementar o control local sobre os recursos e prezos da enerxía. A posta en marcha da comunidade enerxética debe incluir unha fase inicial de estudo e diagnóstico, a identificación das fontes renovables dispoñibles, a definición dunha estrutura legal de xestión e a captación de socios e financiamento público ou privado. A nivel técnico, prevese a instalación de infraestructuras como paneis solares en edificios municipais ou tellados comunitarios, sistemas de almacenamento enerxético e unha rede intelixente de distribución que permita compartir e optimizar o uso da enerxía xerada. O Concello debe liderar esta iniciativa actuando como motor do cambio e facilitando a implicación de todos os axentes locais. Tal e como anunciaron en abril do 2023, o Concello ten previsto promover a creación dunha comunidade enerxética local centrada na zona do Carregal. Hai xa un ano, en abril do 2024, celebraron unha xuntanza para informar aos veciños interesados dos pasos a seguir para a creación de dita comunidade enerxética. Nas últimas eleccións municipais, en maio do 2023, o Partido Popular encargou un estudo sobre as posibles ubicacións para a creación dunha comunidade enerxética, que amplía considerablemente a proposta anunciada polo Goberno Municipal, do que axuntamos unha copia, poñemos aos membros da corporación, a todos os grupos políticos que conformamos a corporación. Neste estudo se contemplan as seguintes ubicacións: Matadeiro, escolas, mercado, Plaza da Constitución, liceo, biblioteca e complexo deportivo, cunha xeración estimada total de 718.000 kWh ano. Betanzos pode e debe ser un exemplo de transición enerxética xusta, sostible e participativa. E por todo iso, sometemos ao Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. 1. Impulsar unha creación dunha comunidade enerxética local en Betanzos, promovendo a participación activa da cidadanía, empresas e entidades locais. 2. Constituir un grupo de traballo municipal que coordine o proxecto co apoio de técnicos, representantes veciñais e do tecido empresarial local. 3. Explorar vías de financiamento, tanto públicas como privadas ou de participación colectiva. 4. Informar e sensibilizar a veciñanza sobre os beneficios das comunidades enerxéticas e facilitar a súa participación activa no deseño e posta en marcha da iniciativa. E 5. E último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leva a bo fin os citados acordos. Mais nada. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Alcaldesa, nos parece un proyecto muy positivo para nuestra ciudad y vecinos, todo lo que sea apostar por energías renovables y que puedan redundar en un beneficio económico para todos, tenemos que apoyarlo. El proyecto que nos entregaron es realista y vemos positivo que se pueda llevar a cabo. Nuestro voto, por supuesto, será favorable. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Desde o Bloque Nacionalista Galego, como toda a veciñanza sabe, defendemos este modelo de produción de enerxía en comunidades enerxéticas como un modelo de produción sustentável. E, polo tanto, xa anunciamos o noso voto a favor da proposta do Partido Popular. De feito, desde o Bloque Nacionalista Galego, alegrámonos de saber que o Partido Popular aposta por este modelo en Betanzos, porque, desde logo, non é o que estiveron facendo nestes últimos anos desde a Xunta de Galiza, onde apostou polo modelo de macroparques eólicos cun impacto ambiental considerável sen ter en conta a
realidade do país, nin as nosas necesidades de consumo e que se centraba en dar beneficio ás grandes empresas eléctricas, intentando aproveitar ademais as subvencións de cartos públicos para a reducción das enerxías fósiles. Igual estaba ben que a portavoz do Partido Popular de Betanzos, de paso que vai ao Parlamento, lle comente aos seus compañeiros o que di nesta moción sobre as cooperativas de produción de enerxía como modelo máis sostíbel. E ver se así rectifican, sobre todo porque o modelo que defende o Partido Popular na Xunta tería un impacto moi importante na nosa comarca, tanto pola instalación de grandes parques eólicos en Ozacesura, Saranga, Coirós, Curtis e un etcétera, como polas liñas de alta tensión que atravesarían a comarca e as subestacións, concretamente a que pretenden instalar en Abegondo, para poder, despois, exportar toda esa enerxía. Desde o Bloque Nacionalista Galego temos a información, igual que o resto da veciñanza, da aposta do goberno local pola construción dunha comunidade enerxética no Carregal, que anunciaron antes das eleccións municipais, como di o Partido Popular na súa exposición de motivos. Unha comunidade enerxética na que a instalación de paneis solares e a compra de enerxía correría a cargo dunha empresa privada. Non é o modelo que máis nos convence, mas entendemos que, desde logo, é mellor que nada. E respectamos, por suposto, a decisión de apostar por este modelo da veciñanza que forme parte da cooperativa. Nesta primeira intervención, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, hoxe este pleno pon enriba da mesa un tema fundamental para o presente e o futuro de Betanzos. Falamos do modelo de cidade que queremos construir, un Betanzos máis sostible, máis eficiente, máis preparado para os retos que xa están aquí. Enlazando co que dicía o portavoz nacionalista, pois queremos comezar agradecendo ao Partido Popular de Betanzos que se sume ao discurso verde. Valoramos que hoxe recoñezan a importancia de apostar pola transición ecolóxica e pola eficiencia enerxética. É positivo que compartamos esa visión porque os retos aos que nos enfrontamos non son dun partido nin doutro, son retos colectivos que exixen consenso, altura de miras e compromiso real. Por tanto, queremos deixar claro que valoramos positivamente a proposta que presenta hoxe aquí o Partido Popular. Consideramos que é un paso constructivo e anunciamos que, evidentemente, votaremos a favor. Porque compartimos o obxectivo de avanzar nun modelo de enerxía máis limpo, máis democrático e máis próximo á cidadanía. Agora ben, tamén é preciso dicir que moitas das medidas que se propoñan xa levan tempo en marcha neste goberno. Aquí en Betanzos a política verde non é un discurso de última hora, senón que é unha liña de traballo constante e coherente. Nos últimos anos impulsamos accións concretas que se están transformando a cidade. Estamos a piques de traer a este pleno a proposta para a constitución da comunidade enerxética local, froito de máis de 2 anos de traballo, de participación cidadá e da captación de fondos europeos. Tamén, en as próximas semanas, iniciamos a instalación de supercargadores eléctricos públicos na zona do Carregal, que serán os primeiros en Galicia destas características, permitindo cargar a máxima potencia 6 vehículos á vez. Rehabilitamos edificios como o Mercado Municipal e iniciamos a reforma da futura sede da Policía Local, apostando pola eficiencia enerxética ata lograr aforros de consumo superiores ao 70%. Melloramos a eficiencia de outros edificios municipais, como o Arquivo e o Museo das Mariñas, e renovamos toda a iluminación pública por sistemas LED, logrando importantes aforros económicos e ambientais. Este é o compromiso, facer do discurso verde unha realidade palpable na vida diaria de Betanzos. Cando falamos de comunidades enerxéticas non estamos inventando nada novo. Estamos sumándonos a un movimento global que está a transformar a forma de producir e de consumir enerxía. En España temos exemplos inspiradores. En Viladecans, en Cataluña, puxeron en marcha unha comunidade enerxética que permite que escolas públicas, edificios municipais e veciños e veciñas compartan a súa propia produción de enerxía solar. En Crevillén, na comunidade Valencia, crearon Enercop, unha cooperativa local
que agora lidera a transición enerxética no seu municipio, combinando autoconsumo, participación cidadá e emprego verde. Fora das nosas fronteiras, exemplos como de Xonau, en Alemanha, onde un pequeno pobo asumiu o control da súa rede eléctrica e apostou por fontes renovables, ou Copenhague, en Dinamarca, onde a produción enerxética cooperativa permite á cidade avanzar cara á neutralidade climática, demostrando que outro modelo sí que é posible. En este caso, Betanzos non pode ni debe de quedarse atrás. Queremos ser tamén un exemplo, queremos ser parte desta revolución enerxética feita desde o local, coa xente, como non, para os veciños e veciñas de Betanzos. Por iso, como dicía anteriormente, levamos anos trabañando para poñer en marcha unha comunidade enerxética. Unha comunidade enerxética que instalará 257 kilovatios de potencia fotovoltaica en edificios municipais, xerará máis de 307.000 kilovatios a hora de enerxía limpa, reducirá máis de 100 toneladas anuais de CO2, beneficiará directamente a máis de 75 familias e aforrará máis de 60.000 euros anuais para o Concello e sen custo para as arcas públicas. Este é o modelo que defendemos, un modelo real, viable, participativo e, como non, transformador. Entendemos tamén que na proposta se fale de actuar no casco histórico e compartimos ese obxectivo a medio prazo. Pero temos que ser responsables, o casco histórico ten unhas limitacións evidentes. De un conxunto protexido e calquera intervención debe respectar a normativa patrimonial, require informes técnicos específicos e autorizacións de patrimonio que sabemos que a día de hoxe son moi difíciles de conseguir. Non renunciamos a esa idea, pero sabemos que actuar aí leva máis tempo e con máis cautela. Por iso empezamos onde podemos actuar xa, de maneira inmediata, segura e eficaz, nos edificios públicos máis modernos na zona do Carregal, compatibles cos requisitos técnicos e normativos. Así, consolidaremos unha primeira comunidade enerxética local, sólida, e seguiremos avanzando, ampliando e, como non, mellorando. O apagón eléctrico que afeitou onte a amplas zonas do país, por non dicir todo o país, lembrounos que o sistema tradicional é máis que vulnerable, que a dependencia das grandes redes centralizadas non é suficiente e que a autonomía enerxética, a xeración local, a resiliencia son máis precisos que nunca. Esta estrategia local encaixa perfectamente coa política que defende o Goberno de España, apostando polo autoconsumo, pola transición ecolóxica, pola democratización da enerxía e pola loita contra o cambio climático. Por tanto, votamos a favor porque compartimos, evidentemente, o obxectivo, porque xa estamos facendo realidade o que hoxe se propón e porque evidentemente queremos un Betanzos máis sustentable, un Betanzos máis verde e máis humano. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois agradecer o voto favorable de todos os grupos que así o manifestaron. Bueno, simplemente gustaría explicar, inda que xa no propio texto da moción así o fixemos. Isto foi un proxecto que encargou o Partido Popular para as eleccións, as pasadas eleccións municipais en maio do ano 2023, como outras cousas que incluímos dentro do noso programa electoral, pois non falamos de tacón nin de oído e, polo tanto, pois pareceunos interesante debido a que o Concello xa manifestara, como tamén recollemos na moción, tanto no ano 2023 como no ano 2024, a posibilidade de executar na zona do Carregal unha comunidade enerxética local, e pareceunos interesante pois non guardar este proxecto que evidentemente pois tivo un custe humano e económico importante, non guardalo no caixón da sede do Partido Popular e poder compartilo con toda a corporación. Por eso achegamos, igual que o texto da moción, cando a presentamos, pois unha copia para que todos os grupos o poideran observar. Polo tanto, señor voceiro do BNG, mire, se estamos de acordo con eso, que xa levamos traballando moitos anos neso. O dito, pensamos que é algo importante no que debemos ir todos da man, evidentemente,
estar de acordo con enerxías limpas, verdes e renovables será moi importante para o noso Concello. Evidentemente, esta proposta a fixemos o mércores pasado, cando o Partido Popular non tiña ningún tipo de coñecemento do que ia acontecer no día de onte. E máis nada que decir. Moitas gracias. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Moi poquita cosa, como es habitual en mí. Tenemos que ir con los tiempos, creo, y darle a Betanzos la brillantez que se merece. Para eso, nuestros vecinos nos pusieron aquí en esta sala. Nada más. Muchas gracias. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Como se dixen na miña primeira intervención, desde o Bloque Nacionalista Galego defendemos as cooperativas de produción de enerxía como un modelo máis sustentável, con menos impacto, cos beneficios da autoxestión. En ese sentido, imos apoiar a moción. Mas, insisto, pedimosles coherencia e que definan que modelo de produción de enerxía e de industrialización defenden para o noso país. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois reiterar o dito na primeira intervención e facer, sobre todo, fincapé nese traballo que se leva realizando xa desde hai máis de 2 anos por este equipo de goberno, da man dos técnicos municipais, tanto do Departamento Urbanístico como de Departamento Xurídico, pois para elaborar esta proposta, que, bueno, que nos próximos plenos, se pode ser no próximo pleno, pois traeremos vista esta unanimidade pois a este pleno a constitución, no, da primeira comunidade enerxética en Betanzos, como non, evidentemente, que sexa un primeiro paso no que sabemos que existen pois veciños, empresarios, empresarias interesados en participar, porque fai ano e medio, se mal non recordo, realizamos xa unha primeira reunión aberta coa veciñanza para coñecer este tipo de interese e que cada día pois é un interese maior e que pode no caso de funcionar con éxito pois pode ser estudado pois esta ampliación para máis zonas de todo o término municipal de Betanzos, xa que, bueno, pois a instalación dunha comunidade enerxética sabemos que ten un radio de actuación de 2 kilómetros, pero evidentemente habería que estudar outras situacións para veciños e veciñas que poden estar interesados e evidentemente esta primeira comunidade enerxética non chegue ás súas vivendas ou empresas, e así falando un pouco en alto, recórdome do polígono de Piadela, por dar un exemplo. Nada máis nesta intervención. Moitas grazas, pois, rematado o debate, entendo que esta moción si se aproba por unanimidade, así que pasamos ao punto seguinte, señor secretario. O punto segundo, o punto oitavo é a moción do PP en solicito de comparecencia do delegado de Seguridade. Voceira popular ten a palabra. Ben, pois recentemente tivemos acceso ao proxecto de control de acceso, digitalización, control de ocupación e aparcamento do casco histórico de Betanzos mediante a instalación de cámaras. Dito proxecto está xerando moita intranquilidade entre os veciños e comerciantes e tras o análise pormenorizado do documento non atopamos como se vai a realizar a operativa no que respecta a autorización de matrículas de veciños, comerciantes, vehículos de carácter comercial, repartidores, non residentes e demais vehículos que teñan que ter acceso, así como a regulación do aparcamento. É certo que é un proxecto no que se explica moito da parte técnica de cámaras, de instalación, etcétera, pero falta a outra parte, que a que, digamos, que os veciños e as veciñas teñen certa intranquilidade, como expoñemos aquí, e entón, debido a isto, con ánimo de que os veciños e as veciñas poidan ter coñecemento e se poidan calmar os ánimos por isto, porque
ás veces a falta de información pode xerar situacións de invencións, entre comillas, ou que haxa certo temor sobre cousas que igual non debería de habelas. E é por iso que consideramos importante que nos expliquen, e expliquen evidentemente a todos os veciños e veciñas como se vai a facer esta operativa. Non máis nada. Moi ben, voceira popular, pois unha vez máis, antes petición de comparecencia do Partido Popular, e a pesar de non cumprir cos requisitos que marca o Regulamento Orgánico Municipal, non temos ningún problema en que o delegado, neste caso de Seguridade, compareza, e como marca o regulamento, e agora sí que non o traio e falo de memoria, voulle ceder a palabra para que compareza, despois poderán falar todos os grupos e poderá dar unha última explicación se así o desexa, e non existiría votación porque non é unha moción. Por tanto, evidentemente aceptamos esta solicitude de comparecencia para calmar eses ánimos, como di, que moitas veces se enchen de intranquilidade por cuestións alleas a este goberno, pero bueno, vamos a calmar eses ánimos. Concelleiro de Seguridade ten a palabra para explicar e para informar sobre ese proxecto. Pois moitas gracias, encantado de comparecer ante este pleno e ante os veciños e as veciñas do noso concello, e collendo o guante do que informaba agora mesmo a alcaldesa no sentido de calmar os ánimos. Eu pido que os ánimos se calmen entre todos, porque é curioso que algún concelleiro ou concelleira que están presentes nesta sala, cando se estaban instalando unhas placas informativas pola nosa rúa, en vez de calmar os ánimos, eu vía como encendían os ánimos, non de algún comerciante e de algunha comerciante dicindo isto é unha aberración, isto non se lle ocurre a nadie. Polo tanto, cando falan tamén de falta de información, hai que falar de información e de desinformación, non? Temos aí o capítulo recentemente do primeiro trimestre da asignatura de Ciencia e Tecnoloxía dos Materiais, cando se confunden ventanas de aluminio con ventanas de madeira. Pois esa falta de información que están acusando vostedes a este grupo de goberno de levar a cabo, pois non é tal. A explicación que vou facer hoxe, pois xa lla fixo a alcaldesa no seu momento, a Asociación de Comerciantes a ACEBE, a Checasco, ou mesmo a Asociación de Veciños e Veciñas do Casco Histórico. E vou centrarme agora no inicio da solicitude de comparecencia que din vostedes e afirman que recentemente tiveron acceso ao proxecto de control de acceso e digitalización. Este proxecto quitouse a licitación o 30 de agosto do ano 2024 e vostedes forman parte da mesa de contratación, e esa primeira mesa de contratación celebrouse o 16 de setembro do ano 2024. Polo tanto, non teñen coñecemento recentemente, como mínimo teñen dende o 15 de setembro do ano 2024. Ben, ese proxecto recolle a instalación de cámaras e elementos digitais, o control do acceso a vehículos autorizados ou a definición de zonas de acceso permitidas e circulacións dentro dos eixos comerciais do casco histórico. Así pois, en base a ese proxecto, instaláronse cámaras IP de lectura de matrículas, un software de recoñecemento OCR e xestión de matrículas, un servidor para aloxar a plataforma informática, a instalación de routers 4G e a mellora da cobertura móvil do centro de control, é dicir, da oficina da Policía, e o resto de infraestructuras necesarias, é dicir, armarios, monitores, equipos informáticos, cadros eléctricos ou tendido eléctrico para dar servizo a estas cámaras. O sistema está montado a día de hoxe e o seguinte paso, evidentemente, e que non se recollía nese proxecto que se quitou a licitación en agosto do ano 2024, crearase un sistema de regulación do mesmo,
levando a cabo unha zona de acceso restringido ao casco histórico que será controlado polas cámaras e polos dispositivos instalados. A primeira premisa desta zona será que os peóns terán sempre prioridade fronte aos vehículos. O acceso a esta zona restringida estará permitido en todo momento para os vehículos de residentes no casco, aos garaxes situados no casco, vehículos de emerxencias ou vehículos de transporte público. As tarefas de carga e descarga de mercadorías estarán permitidas nun horario establecido e o resto de vehículos poderán acceder ao casco histórico nun período máximo de tempo establecido e así poderán realizar esas tarefas oportunas dentro do casco. Por exemplo, recoller unha persoa no seu domicilio, recoller un pedido nun negocio ou acudir á escola infantil a deixar ou a recoller unha crianza. Para poder controlar os accesos e as saídas do casco e o cumprimento dos tempos que se establezan por parte dos vehículos que non teñan libre acceso na entrada mediante esas cámaras, registrarán a entrada e a saída de cada vehículo na zona restringida. É dicir, todo vehículo en calquera punto do acceso do casco histórico se registrará a hora que entre e se registrará a hora que saia. E, evidentemente, na casuística que decíamos con anterioridade, os vehículos que estén censados no casco histórico disporán de tempo ilimitado e os que non cumpran esa normativa terán un tempo establecido para facer esa legislación, esas tarefas, esos trámites que teña que facer dentro do casco histórico ou deixar a unha persoa na súa vivenda. Os aparcamentos estarán permitidos nas zonas disponibles e, evidentemente, quedarán libres de estacionamento as rúas e as prazas enlleiras, é dicir, a Praza da Constitución, a Praza de Galicia ou a Praza de Fernán Pérez de Andrade, non poderán ser utilizadas para o aparcadoiro de vehículos, como non pode ser de outra maneira. Tamén permitirase únicamente o acceso á Rúa dos Prateiros aos vehículos de residentes na dita rúa, na Rúa Cerca, na Rúa Santa Marina e nas perpendiculares a estas para eliminar ese elevado tráfico de vehículos que utilizan esa Rúa dos Prateiros para acceder a Pontevella e non ter que sair polo Valdoncel. Evidentemente, esta regulación terá un período de carencia na que o Concello levará a cabo unha campaña informativa entre a veciñanza e divulgará de xeito informativo as sancións polo incumprimento das normas establecidas. E xa para finalizar esta comparecencia, teño que dicir que, e como é evidente, que vanse a dar moitas casuísticas particulares que serán atendidas e que poderán ser recollidas no sistema de xestión dos accesos á zona restringida. Por lo tanto, se lle vai dar en todo momento publicidade, se lle vai a dar carencia aos veciños e veciñas para que se adapten a esta nova normativa de acceso restringido, regulado e acotado no tempo, e se atenderán todas esas casuísticas especiais de forma ordenada e de forma justificada. Nada máis que engadir, e se hai algo que máis que teña que aclarar, estarei disposto a facelo, como non podería ser de outra maneira. Moitas grazas. Agora comezamos a rolda de intervencións de menor a maior representación. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, agradecerlle a explicación ao voceiro do grupo de goberno e pouco que comentar. Consideramos que son medidas positivas que van en favor dunha progresiva, igual é un pouco utópico dicilo, pero peatonalización do casco histórico. Eu personalmente estou a favor e aparte entendemos que esa prioridade peatonal fronte aos coches no casco histórico, máis que algo positivo, é unha necesidade. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, podemos estar de acordo en que quizáis esta comparecencia fose necesaria, porque a información e a transparencia sempre son positivas e sempre son necesarias, aínda que quizáis a mellor maneira de informar a veciñanza tampouco non sexa nesta sala de plenos, porque os plenos chegan até onde chegan, por sorte ou por desgraza. Precisamente o Concelleiro de Seguridade, que hoxe comparece hai uns meses, falaba nesta sala de existencia dun bulo que percorría Betanzos sobre que se ia cortar o tráfico en toda a Praza do Campo, desde Bicoca. Gonzalo agradecerá moito a publicidade que lle facemos desde esta sala. É dicir, que o tema leva meses vivo ou circulando por Betanzos. É certo que hai uns meses
xa antes da mesa de contratación se dixo que se ian colocar esas cámaras porque efectivamente había unha subvención concedida e había que justificala, que para algo nos dirán os cartiños. Tamén se nos dixo que se ia falar coa veciñanza, coas asociacións e mesmo cos grupos políticos para determinar entre todos como e cando se ia circular polo casco histórico de Betanzos. Nos faláramos cos comerciantes que cando nos falamos con eles non tiñan ese diálogo, aínda non se producira. Se vostede nos di que efectivamente se produciu ese diálogo coas asociacións de comerciantes, alegrámonos que se estean dando pasos para efectivamente definir como se vai circular polo casco vello. Claro, colocaronse as cámaras, algún sinal de circulación restringida que logo se retirou e a xente comezou a falar para ben e a falar para mal. Eu, como consello que ninguén me pediu, e senón que non me fagan caso, cando non se informa de primeira man, medra a desinformación, medra a mentira, e medran os famosos bulos. E os bulos poden chegar a crear crispación, porque, unha cousa lles digo, como dicía a señora alcaldesa na presentación deste punto, hai quen se nutre da crispación, hai que se alimenta dela, e que a fomenta e mesmo a pode facer medrar porque é o seu sustento. Para non dar lugar nin a mentiras, nin a crispación, só hai unha solución. E esa solución é a verdade, o diálogo, a transparencia continua, a información continua. Vostedes teñen nas mans unha arma moi poderosa que é esta. É tan simple como un vídeo, unha colección de diapositivas de Canva que son moi faciliñas de facer, se eu as fago, vostedes tamén poden. Informen os veciños e as veciñas e corten as mentiras antes de que medren e nos fagan dano a todos, porque esa crispación que nutre a algúns, a outros fainos dano e non nos deixa vivir tranquilos. Entón, por favor, polo benestar de todos os veciños e as veciñas de Betanzos neste e noutros temas, corten antes de que isto cree malestar entre todas as persoas que habitamos Betanzos. Grazas. Moitas grazas, voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, vaya por diante, pois que agradecemos, inda que xa sabemos que incumplimos solicitando esta comparecencia, pero non é, dicir, a solicitud das comparecencias non é porque nos salga da manga, que dicir, ou porque que iramos poñer en un apreto ao goberno municipal ou porque estemos aquí para meter o dedo no ollo. Dicir, eu non sei, isto é un tema que efectivamente leva moito tempo circulando polas rúas, pero eu non vexo que os veciños e as veciñas teñan claro como vai a funcionar este tema, porque a nós non lo siguen trasladando, pero non só os veciños e veciñas como podo ser eu, que vivo aquí no casco histórico, sino moitos comerciantes daqui. Entón, eu non dubido en absoluto de que vostedes falaran con todas esas asociacións. Igual as directivas desas asociacións non lle diron traslado aos asociados, descoñezo. Pero, dicir, é que, eu, bueno, non sei como interpretar certas cousas, pero creo que xa está ben de poñer na boca de outros os bulos, que decir, o Partido Popular neste tema non dixo absolutamente ninguna palabra, senón tráigame aquí unha grabación ou unha captura de pantalla ou dunha nota de prensa onde nos dixéramos algo sobre isto. Eu podo enseñarlle o meu móvil de mensaxes que recibín hai tempo do tema do corte de tráfico en Bicoca. Eso non saiu do Partido Popular, seguro. Únicamente que digan que resulta que o dixo non sei quen, que como é simpatizante do Partido Popular, resulta que xa a culpa é do Partido Popular. Eu creo que hai que ser un pouco máis serios. E si, efectivamente, o Partido Popular meteu a pata un día. E xa o dixemos, xa pedimos disculpas por activa e por pasiva. Somos humanos, nos equivocamos, metemos a pata e pedimos disculpas e as pediremos todas as veces que fan falta. A ver si o mismo conto aplican todas as persoas, porque moitas veces se mete a pata por parte de outra xente e eu aquí por ahora non vim pedir a ninguén disculpas. Pero bueno, non estamos aquí para eso. Eu o único que quería decir é que este é un tema que preocupa, eu vivo aquí igual, pois resulta que me falan máis a min que a outras persoas. Pero o que teño moi claro é que os veciños non teñen claro como se vai a actuar. E eu agradezolle as explicacións, pero todavía non me quedou o suficientemente claro.
porque se eu mañán teño que traer un moble á miña casa e teño que autorizar unha matrícula de paso, porque resulta que se vai a exceder do tempo que vai a estar limitado ou restringido, pois non sei como vai a ser. Bueno, pois todo eso é o que xera incomodidade, intranquilidade e o que pode acentuar posibles bulos. Que lles volvo a decir, ollo con estar lanzando tonterías con que salen do Partido Popular. Creo que xa está ben. E non teño nada máis que decir. Gracias. Antes de darlle a palabra ao concelleiro de Seguridade, voulle a decir só dúas cousas moi brevemente. Primeiro, se dá por aludida, porque por algo será, porque ningún estou falando eu, ningún voceiro nin voceira que me precedeu mencionou ao Partido Popular. Díxose que hai xente que alimenta esa intranquilidade e que se nutre, creo que se citou, diso. Así que aí o deixo. E o segundo que vou a decir só para a tranquilidade de toda a corporación, as cámaras instaláronse dentro dos prazos dunha subvención. Aínda a semana pasada o concelleiro de Seguridade e a alcaldía tivemos unha xuntanza coa empresa encargada de configurar o software, porque descoñecemos se todos os parámetros que queremos incluir é posible, como se pode facer para saber ata onde podemos facer, como hai que facer para informar con exactitude á poboación. Agora dou a palabra. Entón, para poder dar toda a información, temos que tela. Unha cousa é a intención do grupo de goberno que queremos acadar con estas cámaras e ata onde queremos chegar. O tema das cámaras xa ven de hai moitos anos, xa houve outra intentona hai moitos anos. Pois conscientes de que só coa policía local non conseguimos o que xa está medianamente regulado neste concello hai anos. Por tanto, é un tema que ven de atrás. Con exactitude, saberémolo en breve, e cando seipamos con exactitude, trasladarase con exactitude á corporación, aos veciños e veciñas e a todas as persoas vinculadas ao casco e a fora do casco, porque nos afecta a todos e a todas. O que sí estou segura que deixou moi claro o concelleiro de Seguridade e quero deixar claro é que vai a ser un sistema dinámico, que calquera casuística que se poida dar nova, a veciñanza que este tranquila, terase en conta e non o que se defina nun primeiro momento non é inamovible. Eso sí que nos quedou claro nesa xuntanza. E que hai circunstancias e comercios específicos no casco, como é unha farmacia ou como son outros aos que hai que acceder, evidentemente, por residentes e por non residentes, e mesmo por persoas de outros concellos, e que hai circunstancias persoais que permitirán, sen ningún problema, que se poida levar a cabo. O que queremos é evitar un uso indiscriminado, que moitas veces é o que está a acontecer no noso casco. E temos que avanzar hacia, como toda Europa, toda Galicia, España, nos cascos históricos. Falábamos na primeira moción deste tema de poñer en valor o casco histórico, pois tamén pasa por aquí. Pero bueno, non quero pisar. Concelleiro delegado de Seguridade, ten a palabra. Pouco máis, porque xa me fixo vostede os deberes, señora alcaldesa. Perdón. No, eu encantado. E simplemente decía, non, na miña primeira intervención, que se había algunha pregunta que trataría de respostala. A pregunta que me fai, señora voceira, sobre como que non lle quedou claro que como faría vostede si ten que descargar un mueble. Era un exemplo, pois, para contestarlle. Si a persoa que ten que descargar ese moble é veciño e residente no casco histórico e ten o vehículo empadronado no casco histórico, evidentemente non vai a ter que facer nada, simplemente descargar o moble, porque vai a ter
total disponibilidade de acceso. Si é unha terceira persoa que está botando unha man ou axudándolle a un familiar que está dentro do casco histórico, pois é tan fácil como chamar á policía local e decirlle o día tal vou a entrar co vehículo matrícula tal para facer este trámite, co cual non vai a ter inconvinte. Se ese trámite lle vai a levar menos de 15 minutos, xa non ten nin que avisar. E se ten que facelo unha empresa de mudanzas, a carga e descarga de mercadorías vai estar autorizada, e se é unha persoa que ten que facelo de forma excepcional e ocupando a vía pública, pois como se fai a día de hoxe, solicitude de ocupación de vía pública, e nesa solicitude terá que poñer a placa do matrícula que vai ocupar a vía pública, e polo tanto non vai a ter ningún tipo de inconveniente. Evidentemente, vehículos de emerxencias, transporte público, todos isos van a estar con acceso total e serán os únicos vehículos que cando estén en tarefas de emerxencia pois terán prioridade sobre os peóns. No resto de casos, os peóns poderán ocupar a calzada e terán que adaptarse aos vehículos ao circulamento dos veciños, veciñas, visitantes, etc. Nada máis que engadir. Ben, pois rematada a comparecencia, pasemos ao punto seguinte. Rogo se preguntas. Imos a dar traslado ás respostas ás preguntas do pleno de marzo. O voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, alcaldesa. Respostas ás preguntas do grupo non adscrito. Respecto á reparación do camiño do Coto, en relación coa cuestión formulada sobre o ranxo do camiño que conecta a residencia García Irmáns coa estrada principal, queremos informar que, tal e como se indicara, a previsión inicial era que as obras estivesen executadas no mes de xaneiro. Non obstante, a aparición dunha avaría nunha condución de gas natural na zona obrigou a adiar o inicio dos traballos, xa que era necesario coordinar a intervención coas empresas responsables dese servizo para garantir a seguridade e a correcta execución das actuacións. Unha vez resolta esta incidencia, estamos á espera de que a empresa que se lle encargou a obra poida desplazarse coa maquinaria e o aglomerado necesario para acometer os traballos de asfaltado, así como as canalizacións previstas. A previsión actual é que estas actuacións se leven a cabo nas próximas semanas. Somos conscientes da situación e consideramos prioritaria esta actuación, tanto polo volume de tráfico como polo servizo público ao que se dá acceso. Sobre as planchas da porta medieval da Pontevella, a reparación desa zona está contemplada nunha actuación de soterramento do cableado na porta medieval. A actuación levarase a cabo logo de que finalice a rehabilitación da edificación lindeira adquirida no seu momento polo IGUS. Respecto a malezas na zona de Tiobre, en relación coa preocupación trasladada sobre a falta de limpeza en determinadas fincas de Touriñao de Abaixo, queremos informar que as ordes de execución tramítanse neste concello ben de oficio ou ben a través de denuncias presentadas por particulares, seguindo en ambos casos o procedimento ordinario establecido pola legislación vixente en materia de disciplina urbanística. Unha vez rematado o proceso administrativo correspondente, se os traballos de limpeza non se realizan polos propietarios, o Concello pode optar entre sancionar ou executar subsidiariamente a limpeza. Compre lembrar que actualmente no noso termo municipal, embetándose hai máis de 700 expedientes abertos deste tipo, o que fai que moitas veces sexa materialmente imposible dar cumprimento inmediato a todas as ordes de execución, tanto por falta de medios propios como pola inexistencia en algúns casos de medios externos disponibles para levar a cabo estas execucións subsidiarias. Con todo, o Goberno local segue traballando para atender estas actuacións na medida das posibilidades, priorizando aqueles casos que poidan supoñer un maior risco para a salubridade ou a seguridade das persoas. Respostas ás preguntas do BNG sobre o estado e colocación de colectores de lixo, o Consorcio das Mariñas está a levar a cabo unha profunda renovación e modernización do sistema de recollida de residuos en todo o seu territorio. Este proceso responde á necesidade de adaptarse á nova normativa europea e mellorar a recollida selectiva. En concreto, sobre o cambio de colectores, o antigo sistema diferenciaba entre verde orgánico, amarelo inorgánico, mestura de envases e residuos non reciclables, e o novo sistema, que está en proceso de implantación, establece verde marrón orgánico cunha recollida máis selectiva e eficiente, amarelo envases, plásticos, metais e brics exclusivamente, mellorando así o reciclaxe, e gris o resto de residuos non reciclables. Por lo tanto, non se retiraron os colectores amarelos que serven para os plásticos e envases, senón que se está substituindo o antigo colector amarelo
que era de inorgánicos mesturados, por un sistema de colectores específicos adaptados ao novo tipo de residuo. Este cambio busca reducir os impropios, materias que non corresponden, e mellorar a calidade do material reciclado. Ademais, non se eliminaron puntos de recollida, senón que se renovaron e ampliaron, optimizando tamén as rutas de recollida. Sobre os colectores soterrados, en canto aos colectores soterrados que provocan malos cheiros e problemas sanitarios, como a proliferación de ratas, o Consorcio propón a clausura dos mesmos e a substitución por colectores en superficie. Esta medida facilitará o mantemento, reducirá os problemas de salubridade e mellorará a operatividade do servizo. E sobre a reorganización da colocación dos colectores, a renovación en marcha ofrece un momento idóneo para repensar a localización dos colectores. Dende o Goberno local, trasladarase ao Consorcio a demanda de realizar unha análise integral que permita mellorar a distribución e a accesibilidade dos puntos de recollida co fin de acabar co desorde actual e prestar un servizo máis eficiente e respectuoso co medio ambiente. Respecto á situación do Servizo de Xinecoloxía no Centro de Saúde, dende o Concello trasladouse esta problemática ao Centro de Saúde. Sobre a celebración do ano de Castelao, nos anos 80 recibimos do Centro Betanzos a donación do busto de Castelao, que a día de hoxe se atopa nun lugar destacado no museo, xunto con outra documentación relativa ao Centro Betanzos de Bos Aires. Si é verdade que no seu momento se falou da posibilidade de colocalo nunha praza, ao que a UCD, que era quen gobernaba nese momento, se opuxo. Hoxe en día, Castelao ten adicada unha rúa, a Biblioteca Municipal leva o seu nome e o busto ocupa un lugar destacado dentro do museo, aínda que se valorará se algunha outra ubicación é máis axeitada para albergalo. En canto aos actos de conmemoración da súa efeméride, non nos están achegando por parte de outras administracións demasiadas propostas, pero temos xa organizada unha exposición sobre Castelao moi interesante para o segundo semestre dende o Concello. En breve convocaremos novamente o Consello da Cultura para recibir as propostas das asociacións culturais. Respecto ao pavimento da Estrada Nacional 651 a Pontevella, dende o Concello de Betanzos queremos informar que mantemos unha comunicación constante co Ministerio de Transportes e Mobilidade Sustentable para reclamar non só a reparación desta vía, senón tamén de outros puntos do municipio dos que son titulares. Compre sinalar que en diversas ocasións se realizaron intervencións para reparar as fochangas detectadas, porén, estas actuacións víronse afectadas polo feito de que, malia estar debidamente delimitadas as zonas en reparación, para garantir o tempo de secado, a circulación de vehículos non respectou estas indicacións, o que provocou o deterioro anticipado das reparacións realizadas. Así mesmo, nas últimas semanas, o Concello procedeu con medios propios a realizar novas intervencións para tentar mellorar a seguridade viaria e paliar os efectos deste problema no menor tempo posible, á espera dunha solución definitiva por parte do órgano competente. Sobre a seguridade viaria en Gileade, o Goberno local trasladou novamente á Xunta de Galicia a preocupación pola C542, incluída a demanda da instalación de medios reductores de velocidade. De feito, a nosa alcaldesa trasladou personalmente esta cuestión á conselleira a semana pasada, reiterando o perigo que supón esta estrada sobre o que xa existe consenso plenario. En canto a DP 0810, entregamos a pasada semana a Deputación da Coruña un proxecto que inclúe a instalación de sendas peonís, mellora de iluminación e actuacións de calmado de tráfico co obxectivo de mellorar a seguridade viaria e conectar os núcleos de Piadela e Vila de Sus, tal e como se acordou coa deputada provincial. Respecto ao lavadoiro público das Cascas, o mantemento do lavadoiro como o de outros espazos municipais realizase de maneira continua polos operarios municipais. De feito, foi pintado e arranxado en numerosas ocasións, a última vez no mes de xaneiro. O principal problema é o vandalismo e as pintadas, que deterioran rapidamente o traballo realizado. En todo caso, xa está programada unha nova actuación nas próximas semanas para mellorar e adecuar o lavadoiro e a súa contorna. Ademais, queremos aclarar que o lavadoiro non está pechado, senón que permanece aberto ao público. Sobre o proxecto de hortos urbanos, a Xunta de Goberno Local, na súa sesión decisoria do día 10 de abril de 2025, acordou a adxudicación polo contrato recuperación de espazos públicos para a veciñanza, mellorar a accesibilidade da praza de Enrique Riego e hortos urbanos na Rúa Concepción Arenal. Unha vez finalizada a obra, regularase o uso dos espazos. Queremos lembrar que a elección da parcela para os hortos urbanos non foi unha decisión arbitraria nin política,
senón que responde a criterios técnicos establecidos polos redactores do proxecto, profesionais especializados na planificación e o desenvolvemento deste tipo de iniciativas. En concreto, o terreo foi seleccionado por cumprir cos requisitos necesarios para o seu uso agrícola urbano, tanto en termos de accesibilidade como de exposición solar, proximidade aos usuarios e viabilidade técnica. Respecto á iluminación do edificio do Concello para conmemorar o Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo, esta petición foi realizada pola Asociación de Autismo e, como non pode ser de outra maneira, confirmouselle esa participación do Concello. Respostas ás preguntas do Partido Popular respecto aos reductores de velocidade na Rúa do Rollo. Evidentemente, somos conscientes do problema de velocidade que existe na Rúa do Rollo, precisamente por iso encargamos un proxecto específico que foi aprobado nun POS do ano pasado. Como participaron nese pleno, deberían de ser coñecedores desta actuación, non só iso. Deberían sabelo porque forman parte das mesas de contratación nas que se adxudican este tipo de obras. A realidade é que esta obra xa está adxudicada e na próxima semana comezará a súa execución. Unha vez máis, queda demostrado que non participan nas comisións das que cobren e descoñecen os temas que se levan a pleno e se aproban, como xa pasou tamén co proxecto do mobiliario do casco histórico. Respecto a unha reparación da beira rúa na Ribeira, esta reposición foi levada a cabo de forma provisional pola concesionaria de augas logo dunha avaría na rede de distribución. Sobre a beiravía, no acceso ao polígono de Piadela, no tramo indicado realizouse a finais do ano pasado unha renovación integral do firme que se atopaba moi deteriorado e aproveitouse o pintado para habilitar unha senda peonil. Somos conscientes de que esta solución é insuficiente e por iso estamos traballando en diferentes vías de financiamento para acometer a construción dunha beira rúa en condicións que conecte o polígono co núcleo de Infesta. Respecto á zona verde que se creou no lateral do campo de fútbol municipal, dende o goberno local queremos deixar claro que o Concello se preocupa e ocúpase do mantemento das zonas verdes do municipio, incluída a situada no lateral do campo de fútbol municipal. O Concello realiza labores ordinarias de mantemento en toda a contorna dentro das posibilidades e medios dispoñibles e actúase en función das prioridades detectadas polo persoal técnico ou comunicadas pola veciñanza. Somos conscientes de que en determinados momentos do ano pode haber episodios puntuais de crecemento de maleza ou deterioro de algún elemento, pero traballamos para resolvelos no menor prazo posible. Esta zona en concreto será revisada polos servizos correspondentes e tomaránse as medidas necesarias para a súa mellora. Polo tanto, pedimos ao Grupo do Partido Popular que non tente dar a entender que existe desinterese ou abandono cando que hai un esforzo constante por parte deste equipo de goberno, así como de operarios municipais, por manter en bo estado todos os espazos públicos. Sobre a convivencia veciñal na Rúa Nova, sobre esta cuestión a Alcaldía realizará unha intervención ao respecto. Respecto ás barandas do Porto de Betanzos, somos plenamente conscientes do estado de determinados elementos do Porto de Betanzos, como as barandas e os bancos de madeira. Compre lembrar que o mantemento ordinario desta infraestructura está a ser asumido polos operarios municipais, os mesmos que realizan traballos noutras instalacións que son titularidade da Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular. Esta situación deriva dun convenio asinado sen aprobación plenaria polo anterior goberno municipal do Partido Popular con Portos de Galicia, polo que se lle atribuiu ao Concello a responsabilidade do mantemento ordinario dunha infraestructura que en realidade é competencia da Xunta. A pesar diso, os servizos municipais están a realizar actuacións de mantemento de forma continua. De feito, nos últimos meses foron sustituídas varias barandas de madeira cun custo moi elevado por outras novas, o que demostra o compromiso do Concello co cuidado deste espazo. É certo que o Porto non se atopa no seu estado óptimo, pero o Concello actúa cos medios e recursos dos que dispón. Sería desexable que Portos de Galicia asumise directamente o mantemento desta infraestructura da que é titular para garantir o estado de que lle corresponde un espazo público tanta relevancia para Betanzos. Nada máis. Ben, fan unha pregunta que vou a responder eu. É unha pregunta que se refire a un problema de convivencia na Rúa Nova. Eu quero que entendan que teño que respostar dende a prudencia e quero pedir prudencia tamén cando se fan este tipo de preguntas. Estamos a falar dun problema entre veciños, en concreto duns veciños que din na súa pregunta que non cumpren normas básicas de convivencia e que molestan a outros veciños. Eu quero aclarar que dende o Concello
dende varios departamentos ademais, pero especialmente onde o de servizos sociais, se fai unha intervención continuada nese domicilio. Nese domicilio hai varios recursos públicos municipais axeitados para as persoas que nel conviven, pero tamén é verdade que hai moitas limitacións nas intervencións, porque hai que ter en conta un principio importantísimo, que é o de respetar os dereitos que teñen as persoas a decidir que recursos queren e cales non. As persoas das que estamos a falar, igual que calquera das que estamos aquí, deciden libremente pois os recursos que queren e os que non. Mentres eso sexa así, o Concello non pode obrigar a ningún veciño ou veciña a aceptar ou non ningunha situación. Mentres non se modifique a capacidade de actuación dunha persoa ou de varias persoas, pois non é posible levar a cabo actuacións neste nin noutros casos que ao mellor técnicamente se verían axeitadas, pero que as persoas afectadas rexeitan no seu dereito. Por tanto, quero deixar claro que o Concello está ocupado e preocupado por este tema, chega ata onde pode chegar, trata de mediar moitísimas veces, ademais dos recursos dos que falo, pero non pode obrigar a ninguén. Son outros organismos os que poderían chegar a obrigar a outras medidas, pero non o Concello. Entón, como digo, eu entendo, ou se entende dende o Concello o malestar de outras persoas, evidentemente, pero dende o Concello debemos trasladar con prudencia que moitas veces non é posible obrigar a ninguén a tomar decisións que non quere tomar, a ningunha persoa. Outros organismos ao mellor poden, chegado o momento, pero a día de hoxe non. Creo que con eso queda aclarado. Hai máis? Xa, vale. Pois pasamos á lectura dos rogos e preguntas desta sesión. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Vecinos de Graña e Remedios vienen reclamando la limpieza del camino de Refoxo en la parroquia de Tiobre. Actualmente este camino se encuentra cubierta de malezas, hierbas, lo que dificulta el tránsito peatonal y puede llegar a suponer un riesgo para la seguridad, especialmente para las personas que allí residen. Por eso rogamos al Gobierno municipal que proceda a la limpieza y desbroce del citado camino a la mayor brevedad posible. Número 2. Hemos podido comprobar que las plazas de aparcamiento reservadas para personas con movilidad reducida situadas frente a la piscina municipal se encuentran actualmente en un estado de total deterioro. La señalización horizontal está completamente borrada, lo que impide distinguirlas actualmente y puede provocar un uso indebido de las mismas. ¿Tiene previsto el Gobierno municipal proceder al repintado correcto de la señalización en estas plazas de aparcamiento en caso de afirmativo cuando está previsto realizar dicha actuación? 3. Varios vecinos nos han comunicado que pasado domingo, día 20 de abril, los baños públicos situados en la calle Sánchez Taibo permanecieron cerrados. Esta situación generó molestias a los transeúntes al tratarse de una zona frecuentada los fines de semana, en la plaza de los hermanos García Naveira. Por este motivo permanecieron cerrados estos baños el pasado día 20 de abril. ¿Se trata de un hecho puntual o existe un cambio de horario en la apertura de los fines de semana? 4. Usuarios habituales del parque canino nos han trasladado varias reclamaciones relativas al estado de las instalaciones. En concreto, señalan que la fuente destinada al consumo de los animales no permite almacenar agua, lo que dificulta que los perros no puedan beber. Además, solicitan la instalación de una zona de sombra que les permita resguardarse los días de mucho calor, tanto a los animales como a sus acompañantes. ¿Tiene previsto el Gobierno municipal alguna actuación que atienda a estas demandas de estos usuarios? 5.
Vecinos de la parroquia de Castro nos trasladan su preocupación por el tamaño del autobús que realiza la ruta de transporte en esta zona. Al parecer, el vehículo utilizado es excesivamente grande para las dimensiones de los caminos por los que debe circular, lo que genera situaciones de inseguridad, tanto del propio autobús como para los demás usuarios de la vía, especialmente en las zonas de difícil maniobra y visibilidad reducida. Somos conocedores que la competencia en materia de transporte escolar corresponde a la Xunta de Galicia. No obstante, rogamos al Gobierno municipal que, en la medida de lo posible, interceda o colabore con la Administración competente para buscar una solución que garantice la seguridad de los escolares y de los vecinos. Nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Logo da xuntanza coa veciñanza de Infesta, os veciños e veciñas deste núcleo trasladaronnos numerosas preocupacións polo estado da súa zona. Algunhas destas cuestións teñen que ver coa seguridade viaria dos peóns. A veciñanza solicita o repintado e reorganizacións dos pasos de peóns da AC 542. Actualmente existe un único paso á altura do local social, mais as paradas de bus, algunhas delas paradas de buses escolares, carecen dun paso seguro. Referímonos ás paradas que están próximas ao cruce coa estrada que vai ao Tarreo, a parada que está á altura do vial de acceso á estación e a parada próxima á estrada que dá acceso a Casas Novas. Logo da anunciada mellora da Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia vai desenvolver na AC 542, pedimos ao Goberno local que verifique que efectivamente se van desenvolver unha reorganización dos pasos de peóns da zona. Pode o Goberno local facerlle chegar á Xunta esta petición da veciñanza de Infesta? 2. Desde o BNG levamos moito tempo insistindo na necesidade de mudar o modelo de xestión de certos servicios públicos, como é o caso do Complexo Deportivo do Carregal, en que se inclúe a piscina municipal. No pleno do mes de novembro do 2024, o BNG presentou unha iniciativa plenaria para solicitar información sobre o prometido informe para o estudo da remunicipalización deste servizo, dado que o contrato da empresa adxudicataria remataba en marzo. Neste pleno indicouse que se estaba a rematar o informe e que se nos faría chegar. A día de hoxe non tivemos novas noticias a este respecto. No obstante, na listaxe de decretos da alcaldía de que se acaba de dar conta, recolleuse un decreto para aprobar a continuidade do contrato de servicios para a xestión da piscina municipal de Betanzos e o desenvolvemento de actividades deportivas no Complexo Deportivo Municipal do Carregal. Poden informar ao Pleno da situación en que se atopa actualmente a cuestión. Poden igualmente facernos chegar o informe para o estudo da remunicipalización do Complexo Deportivo do Carregal. 3. Son varias as ocasións en que, desde o BNG, temos insistido no preocupante estado da muralla medieval brigantina á altura da Rúa do Valdoncel. Hai meses soubemos que se denegaba un permiso de obra para traballar nas proximidades da muralla por ser prexudicial para ela e que se denegaba unha licenza para a estabilización da parede tras os danos ocasionados por unha actuación sen licencia no 2022. Xa no 2022, no BNG, reclamamos ao Goberno local que adaptase medidas urxentes para garantir a conservación da muralla da cidade e que exixise a reconstrucción do tramo derrubado, mais nada se fixo. Que medidas se formula o equipo de goberno para a protección desta parte da muralla medieval e como e cando ten pensado executalas? Ten pensado o goberno local reconstruir e poñer en valor este elemento singular da nosa cidade? 4. Nas sesións plenarias do mes de xaneiro e de setembro do 2024, no BNG chamamos a atención sobre o estado dos escudos das 7 provincias do antigo Reino de Galicia, que se sitúan na praza de Alfonso IX. Estes escudos perderon a cor e teñen parte da súa pintura caída. Unha vez máis, insistimos ao goberno local sobre a necesidade de repintar os escudos das provincias do Reino de Galiza. Pode o goberno local efectuar esta actuación? En que plazos? As persoas usuarias do Complexo Deportivo do Carregal indícanos o seu pesar polo mal estado en que se atopa a pintura das prazas de aparcamento das persoas con mobilidade reducida nesa zona
Este mal estado da pintura fai que non sexan recoñecíveis e que outros vehículos aparquen nas mesmas. Pode o goberno local repintar estas outras prazas para o seu correcto uso? En que prazos? 6. Diferentes persoas concienciadas coa protección do medio ambiente véñennos advertindo da presencia de especies invasoras entre as plantas que se inclúen nas novas macetas que se están a recolocar por diferentes lugares do núcleo urbano. Dende o BNG levamos presentando numerosas iniciativas para a erradicación de especies invasoras e tamén temos presentado enmendas aos orzamentos da Xunta de Galiza para que se desenvolva un plan de erradicación destas especies. Pode o goberno local erradicar estas especies do espacio público e dar exemplo e bo facer e de respeto polo medio que nos rodea? 7. Coa chegada da primavera, co bo tempo, a vexetación comeza a medrar de maneira desmesurada. Con este crecemento da vexetación tamén se incrementan as protestas dos veciños e veciñas que ven como a maleza comeza a invadir e mesmo a cubrir o mobiliario urbano, marquesiñas dos buses ou bancos, e invaden as beiravías. Pode o goberno local incrementar as rozas e os desbroces na zona rural do noso concello para impedir esta situación? 8. Desde o BNG vimos insistindo tanto as iniciativas plenarias como a través dos rogos e preguntas para que o goberno local informe sobre a situación do CIEC logo da morte do seu fundador e presidente da fundación. Pode o goberno local informar ao conxunto da veciñanza das novidades das cuestións no referente á taxación da obra e os avances na xestión do mantemento do CIEC? Nada máis, grazas, boa noite. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas gracias, boas noites a todos. Primeiro, veciños do Mandeo alertannos da situación da marquesina ubicada despois da Pontevella, diante da praza de Enrique IV, polo estado no que se encontran as tellas da cuberta debido ao exceso de vexetación que medrou polo medio e as está a desplazar con un inminente perigo de caída. Podería o Servicio de Mantemento do Concello proceder á limpieza e recolocación de ditas tellas? Segundo, hai uns días podemos comprobar de primeira man o estado do chan do Palco da Música. Ten varias lamas rotas e necesita un mantemento. Teñen previsto realizalo. Terceiro, con respecto aos cortes de tráfico necesarios para a obra da Avenida Jesús García Naveira, chegaron nos queixas de que un día díxose que se ia cortar parcialmente e o día seguinte procedeuse a cortar enteira. Rogamos que en seguintes actuacións aseguren antes as medidas necesarias para non crear malestar entre os veciños e veciñas, xa que entendendo que os cortes son necesarios para afrontar as obras de mellora, a información previa debería de ser impecable para non crear conflictos. Cuarto, veciños e veciñas das Angustias solicitannos a posibilidade de poñer un paso de peóns nunha zona segura e con visibilidade para poder acceder á zona da igrexa, á pista deportiva e ao local social. Así mesmo, solicitannos a reparación da pista do Piñeiro, que vai paralela á Nacional e dá acceso á mesma zona. Quinto, veciños da Condesa solicitan valorar a posibilidade de poñer a Rúa Alcalde López da Torre en sentido único de circulación debido a que os contenedores de lixo están a ocupar un dos carriles de dita rúa. Sexto, o luns da Magdalena podemos comprobar o estado de deterioro da beirarrúa que está preto da capela, así como a necesidade de sustituir ou reparar o atril informativo da mesma. Sétimo, a tapa de rexistro de R situada no medio da rúa Pintor Seijo Rubio, diante do parque, cada vez está máis hundida, provocando un bache incómodo para o tráfico rodado. Poderían proceder a reparala? Oitavo, veciños e veciñas da zona dos Remedios urxen un desbroce no camiño real de Obre. Teñen pensado facelo e de ser así cando. Nada máis, boas noites. Moi ben, pois moitas grazas a todos e todas. Sen máis temas que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.